Moi boas tardes. Por suposto. Bretti, temos o nombre? Sí, Manuela Fragala. Ah, Manuel Fragala, bueno, que Ya, solo por su nombre, ya está. non sei por que preguntaba. Non te... Está abierto, ¿eh? Está abierto el... Moi boas tardes, señoras e señores concelleiros. Imos a dar comenzo á sesión plenaria ordinaria convocada para o día de hoxe. Lamentablemente, como suele ser habitual, tenemos que comenzar con un minuto de silencio polas vítimas da violencia de xénero. Antes de comenzar co orden do día previsto, temos 3 solicitudes de intervención que se van a resolver por orden de entrada no rexistro municipal. A primeira solicitude está formulada por dona Natividad Rodríguez Castro. Si se atopa entre nós, pregámoslle que se adiante ou desde aí, como ela prefiera, durante 5 minutos. Cando vostede queira. Está aberto, non? Sí, está. Ah, vale. Hola, boas tardes a todos os presentes. Vale. Antes de nada, agradecer a posibilidade de asistir aquí ao pleno para poder falar en nombre... En nombre de todos os veciños de alrededor do Parque da Trisca. En primer lugar, expoñer que desde fai uns 5 anos comenzamos a preocuparnos por unha serie de gatos que víamos na nosa calle. Estaban totalmente desatendidos e desamparados, con problemas de alimentación, higiene, ao cual a raíz de distintos veciños e veciñas, co mesmo objetivo, comenzamos a relacionarnos para tratar e dar unha salida a estes animales, mejorando a calidade de vida. Nos puximos en contacto con algunha asociación para que nos asesorase, así esterilizalos e promover adopcións, controlar a medida posible a colonia, mesurando así tanto o estado dos animales como o seu entorno. Vale, isto é a raíz de aí. A raíz da colaboración entre nós, os veciños, nos damos conta das carencias e necesidades e problemas de noso barrio. Como limpiando a jardinada do Parque da Trisca para situar ali algunha caseta para os gatos que nos encontrábamos con un número importante de jiringuillas entre as cedras.
en lugares donde a veces caen balóns desde o parque e donde os nenos van a recollelas, co peligro que isto supón, así como a suciedade, restos de comida en mal estado, toallas, como que parece que é sangre. Con todo esto se comunica al Concello a través de la plataforma Línea Verde en muchas ocasiones y ni caso. Esta situación crea una alarma entre los vecinos, que a medida que hablamos entre nosotros descubrimos que incluso en una o más de ocasiones los niños jugando en el parque se encuentran jeringuillas, entregándosela a sus padres. Estos hechos y el trasiego de drogodependientes por la zona nos hace darnos cuenta del problema de la droga que está presente en nuestro barrio, así como en varios puntos de venta, por lo cual basta observar para dónde se dirigen. Esto crea un estado de insalubridad, lo cual lleva a los vecinos a denunciarlo desde hace años. Este é o problema e pedimos que se poñan a facer algo por este enorme problema, por insalubridad. Tamén queremos poñer en conocimiento el estado de suciedad o levarina, heces de las escaleras del acceso al parque infantil que va desde la Batalla de Clavijo hacia la Trisca, que en muchas otras ocasiones las hiedras la invaden, y poco y mal alumbrado también tiene. Queremos pedir que se mantenga el tráfico desde las Fraguas por Obispo Teodomiro, ya que en Batalla de Clavijo hay varios portales y entradas de garajes y se vuelve más incómodo y más inseguro cuando canalizan el tráfico por esta calle. Queremos pedir tamén que as poucas plazas de aparcamento que temos ali nas señalicen como plazas de residentes, ya que son pocas y al menos sean de servicio para los que allí vivimos. Sería recomendable tamén que Quiroga Palacios, a la altura del colegio a Casa do Neno, previo ao paso de peatóns, se instalaran sistemas para que os vehículos aminoren a velocidade, bandas rugosas, creo que se chaman. Ya tenemos conocimiento de que varias veces casi se atropellan a la salida del colegio a varios niños y más vale prevenir que curar. Vale, a ver, tercero. Gracias. Tras la reciente remodelación de Batalla de Clavijo, las aceras que unen la parte alta con la parte baja, existen deficiencias en la iluminación de dichas escaleras, con los que repetidos tropiezos por falta de visibilidad. También solicitamos eso. 8. Solicitamos también un mejor mantenimiento de los contenedores de basura, ya que varios de ellos están con roturas y en general sucios. Recordar también que Quiroga Palacios, al final de la calle donde comienza Costa do Vedor, se solicitó en varias ocasiones a lo largo de 2 años la instalación de otro contenedor a mayores, ya que el que existe no es suficiente, puesto que en este punto hay 4 comercios. Debido a que en Quiroga Palacios confluye a la misma hora la salida de 4 colegios como Alborada, Don Bosco, Casa do Neno, Compañía de Marilla y el tráfico diario, se produce una gran cantidad de embotellamiento que causa grandes perjuicios a los vecinos, que nos complica mucho la circulación, ya que tenemos una única salida hacia la avenida de Lugo, regulada por un semáforo que lo complica todavía más. Una sugerencia sería que en el momento que este semáforo encerrado para vehículos, todos los carriles, y verde para los peatones, se nos diese la posibilidad de desahogar nuestra calle poniendo un semáforo en ámbar, intermitentemente con preferencia de peatones, pero ante la ausencia de los mismos se nos permitiera incorporarnos y así desahogar el embotellamiento. Vale. Esto é falar en nombre de todos os veciños destas calles. Son rogos que se lle piden, son cousas moi pequenas que non son grandes obras. Con moi pouco podemos volver a creer un pouco nos políticos, que se nos faga caso, é un rogo de moitas calles, que non acabo de dicir, non só a Batalla de Clavijo, nin o Parque da Trisca, hai moitas. Entonces, por favor, rogamos que por moi pouquiño nos fagan caso, levamos moitos anos así. Gracias, foi un placer. Moitas gracias a vostede. Temos unha segunda petición de palabra
formulada a través do rexistro electrónico, vamos a ver, que interviría dona María Rodríguez de la Fuente, vocal de Adega, entendo que é. Cando vostede queira tamén. Bueno, boa tarde. Moitas grazas a todas por aceptar esta intervención no pleno de hoxe. Nada, son María, vogal de residuos da Asociación Ecoloxista Adega. Simplemente, bueno, pois sendo coñecedores que está na fase, o Concello de Compostela está na fase de redacción da licitación do Servicio de Recollida e Tratamento de Residuos, simplemente achegarvos pois unha serie de cuestións para co obxectivo de reducir a reciclaxe e cumplir os obxectivos que marca a Directiva Europea, non? Para acadar estes obxectivos, o sea, ten que pasar por unha xestión correcta pois, dos residuos orgánicos e quizáis a fracción máis importante da nosa bolsa de lixo. Aproximadamente o 40% da nosa bolsa de lixo son residuos orgánicos que é moi fácil de reciclar. O único que hai que ter en conta é unha separación efectiva e en orixe. Para acadar esta separación, pois temos que ter en conta pois, varias cuestións. Primeiro, pois a compostaxe caseira sería o primeiro paso e estaríamos falando de prevención. Os residuos orgánicos ni siquiera saen das vivendas. A compostaxe caseira, simplemente en todas aquelas vivendas que consten de un xardín ou dunha horta, poden xestionar os seus residuos orgánicos. Ademais, estaríamos pois, eso na prevención e aparte que as persoas autoxestionan os seus residuos e pois, daría pois, menos costes para o tema da xestión. Logo, a seguinte fase, para aquelas vivendas que non teñan horta ou xardín, poderíamos falar da compostaxe comunitaria. A compostaxe comunitaria sirve para veciñas e veciños que viven en pisos anexos a unha zona verde onde se podería instalar unha área de compostaxe comunitaria como actualmente hai 3, unha en Galeras, en Salgueiriños e en Santa Marta, onde están funcionando correctamente e, ademais, pois, unha vez máis, os residuos orgánicos non se transportan, se xestionan in situ. Ademais, estas áreas de compostaxe comunitaria poden xerar postos de emprego locais. Co tema do turismo, por exemplo, non? Temos constancia de que en cidades como Barcelona, teño unha imaxe aquí, dunha área de compostaxe comunitaria a escasos 50 metros da Sagrada Familia, quizáis un dos puntos máis visitados de todo o Estado. E sin ningún problema, non? Se está xestionando aí a materia orgánica sin ningún tipo de problema. E despois, unha vez que teñamos pois as áreas de compostaxe comunitaria e a compostaxe caseira, pois poderíamos falar da recollida do resto da materia orgánica. Sabemos non, que hai un debate de quinto contedor ou a recollida porta a porta. O quinto contedor en Cataluña foi por onde empezaron. A día de hoxe descartaron ese sistema porque é imposible acadar unha boa separación dos residuos. Co quinto contedor non consiguen baixar do 30% de impropios. E sabemos que para compostaxe en planta, para facer compostaxe, se require menos dun 10% de impropios. Senón, non é posible facer compostaxe. Se a materia orgánica non está separada en orixe, xa por legislación, non é materia orgánica compostable. Polo tanto, sería unha perda de recursos importante. Logo, está o tema do traslado, non? Deste quinto contenedor, en caso de que sexe efectivo, como se vai a trasladar a Sogama se encargaría de recollelo e o tema, pois, eso, da separación. Se se conseguira unha boa separación efectiva, realmente, pois, tampouco habería esa necesidade de trasladar os residuos orgánicos a Sogama, porque se poderían compostar aquí facilmente a través dunha planta de compostaxe comarcal. E estaríamos pois, aproveitando un recurso, ademais de que se poderían xestionar nesa planta de compostaxe comarcal todos os restos de podas, de parques e xardíns, incluso pois, dos xardíns das urbanizacións que son un grave problema na xestión de residuos. Sin máis,
Simplemente comunicar, non, que sería importante que na licitación se contemplaran estas series de cuestións, non, a compostaxe caseira e comunitaria e a separación efectiva da materia orgánica en orixe. Na licitación debe primar a reducción dos residuos, penalizar o verquido e incineración e, sobre todo, bonificar a compostaxe caseira e comunitaria. E para este tipo tamén de proxectos, hai tamén axudas do Ministerio, estas axudas PIMA, na que se poden financiar este tipo de proxectos. Sin máis, intervención curta, e dende a Adega estamos a vosa disposición tanto para cuestións técnicas como no caso de organizar calquera tipo de xornada, mesa formativa ou o que consideredes. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. E a terceira e última das intervencións previas, en representación da Plataforma de Pensionistas de Compostela, intervén novamente no pleno. Desde hai algún tempo, doña Manuela Fraguela. Cando vostede queira, doña Manuela. Boa tarde. En nome da Plataforma Pensionistas Compostela, quero agradecer ao alcalde a inclusión na orden de día deste pleno da moción que a instancia dos 4 grupos municipais, PSDG, PSOE, Compostela Aberta, Partido Popular e Bloque Nacionalista Galega, para a súa aprobación. O obxecto desta moción é duplo. Por un lado, trátase de crear o Consello Municipal de Persoas Maiores como órgano de asesoramento e participación. E, por outro, trátase da elaboración e aprobación dun regulamento que facilite a participación de entidades e grupos sociais que traballen a prol do benestar das persoas maiores. Por parte desta plataforma, trátase de invitar aos grupos municipais a promover un foro no que se presenten, analicen e debaten propostas e suxestións que atinxen neste concello a 20.817 persoas de máis de 64 anos, das que 19.124 son pensionistas e 2.289 están en risco de exclusión social, ou ter unhos ingresos comprendidos entre 400 e 600 euros ao mes. Coa intención que tentamos é que se fagan políticas sociais municipais un eixe fundamental das futuras actuacións, que se converta en feitos e non só en meras declaracións institucionais, que Santiago de Compostela sexa unha cidade amigable coas persoas maiores, tal e como recolle un acordo municipal adoptado por unanimidade da anterior corporación e en virtud do cal Santiago sumouse á rede mundial de cidades amigables coas persoas maiores, nacida a instancia da Organización Mundial da Saúde e a que están adheridas hoxe 4 municipios en Galicia e un total de 179 no Estado. Tal adhesión implica para o Concello a realización dun estudo xa realizado sobre a cidade, detectando aspectos amigables ou non da mesma respecto das persoas maiores, os problemas e as barreiras que a cidade presenta e suxerindo intervención en distintas áreas específicas xa postos no protocolo de Vancouver: mobilidade, participación social, vivenda, transporte, emprego e mesmo a participación cidadá que recolle a Constitución, co compromiso de fomentar a inclusión das persoas maiores en todos os ámbitos da vida municipal. Estes obxectivos, ao ser compartidos pola nosa plataforma, levounos a solicitar a creación do Consello Municipal das Persoas Maiores para no seu día formar parte do mesmo, xa que traballamos a prol do benestar das persoas maiores. Para rematar, queremos agradecer a unanimidade e o apoio recibido dos 4 grupos municipais, o cal é agradable nunha etapa en que non hai maneira de tomar acordos, e tamén queremos solicitar que se teña en conta no seu momento a nosa participación no debate e a elaboración do regulamento. Moitas gracias e esperamos que hasta o final que aproben a moción, claro.
Moitas grazas, Perdón, podría constar en acta ou ser recollida a intervención? Sí, claro. Aquí. Gracias. Claro. Moitas grazas, dona Manuela. Eu dou por feito que sí, que así será. Moitas grazas ás tres persoas que interviron. Continuamos entón co orden do día ordinario previsto para esta sesión. O primeiro punto é a aprobación se procede das actas correspondentes á sesión ordinaria do 26 de setembro e extraordinaria do 15 de outubro deste ano 2019. Formúlase algunha obxección? Entendemos que aprobadas. O punto número 2 é a aprobación inicial da modificación puntual do PEXón en execución. Perdón, efectivamente. Temos que votar a urxencia dunha moción de urxencia formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular relativo ao apoio ás forzas de seguridade nos recentes acontecimentos de Cataluña. Votos a favor da urxencia? Votos en contra da urxencia? Abstencións? Ben, entendemos que 18-6. Sí. 18 a favor e 6 abstencións, por lo tanto queda aprobada. Aprobación inicial da modificación puntual do PEXón en execución das sentenzas anulatorias do polígono 11 no Castiñeiriño. Desean intervir Doña Goretti. Doña Goretti. Sí, ben, eu o único que quería comentar, porque este tema foi tratado en comisión como é lóxico, eu penso que co suficiente detallo e explicación por parte do funcionariado, nos entendemos que é lóxico pola execución dunha sentenza, que é certo que só afectaba a algunhas parcelas non dese polígono 11, e entendemos que é unha solución que, por suposto, non é só que mellore actual, senón que había que facela, pero temos pois algunha pequena obxección que sí que queremos trasladar, non? Que xa o fixemos tamén na comisión, non? Que por un lado, a modificación non atinxe só a ese núcleo pequeno que estaba pois determinado polas sentenzas, senón que entra noutras zonas colindantes, e que, por tanto, eso acaba por proporse unha alternativa que afecta a un grupo de casas que ten repercusión en máis veciñanza, e, por tanto, para nós o lóxico sería ter un contacto coa veciñanza previamente. Eu sei que hai despois, unha vez de que nos aprobemos aquí, pois un período de alegacións importante, onde a veciñanza pode facer as súas propostas, mais o lóxico sería cando aquí non se fai unha intervención que única e exclusivamente afecta ás casas, senón que afecta a máis, que se puidese haber pois un contacto previo coa asociación de veciños e de veciñas e que puidese así pois saberse que é o que opinan e que non, sobre todo cando unha das propostas ou unha das alternativas que se desbotou pois daba esa posibilidade de ter algunha zona verde, de parecer que podía ser pois algo mellor, non, para o barrio. Entón, polo menos poder escoitalos antes, porque xa sabemos que as alegacións ás veces hai moita xente que nin sequera sabe cando é o período para realizar, como pode facelo, e o lóxico sería que exactamente igual pois que se falou coas persoas lóxicamente implicadas de maneira directa, porque eran as que tiñan pois que ver e puxeron os recursos que deron lugar a esta sentenza que nos obriga a isto, pero lóxico nos creíamos que era tamén pois o tema de falar antes coa asociación de veciños e de veciñas a ver que lles parecía, explicarlles os sí e o non, ademais de desbotar algunha opción que significaba pois algunha zona verde máis, non? É por esta cuestión que na propia comisión xa ademais xa se comentou que non se deron estas conversas previas, que o Bloque Nacionalista Galego que se vai abster neste punto. Moitas grazas, doña Goretti. Desean intervir os restantes grupos municipales? Entendo que non, polo tanto pasaríamos á votación. Señor secretario. Votos a favor da aprobación inicial da modificación puntual do Plan Xeral de Ordenación Municipal en execución das sentencias anulatorias do polígono 11 Castiñeiriño. Votos a favor? Postela aberta. PSOE. Votos en contra? Ningún. Abstencións? BNG, Grupo Popular, quedaría aprobada. A continuación, nos puntos 3 e 4, que se debatirán conxuntamente ou se tratarán conxuntamente toda vez que así se acordou esta mañá na Xunta de Voceiros. O primeiro é relativo á ampliación de usos autorizados na reserva de equipamento RE4, polígono 3 do Plan Parcial de Fontillas, e o punto 4 é a autorización dos usos autorizados na reserva dotacional multiuso de M6 Tría Castela. Desexan intervir? Doña Goretti.
Sí, ben, é simplemente para anunciar o voto a favor dos dous puntos, pero, por outro lado, dicir a respecto da dotación das fontiñas, son cuestións xa previstas, desde o BNG sempre insistimos en que ten que haber a alternativa para os coches, pero nunha cidade que ten que ir cara a outros modelos, onde sexa aposte máis pola mobilidade peonil e de outras alternativas, pero o que nos preocupaba era que no sitio das fontiñas, e así o fixemos tamén constar na comisión, era que iso pudese dificultar a ampliación do conservatorio no momento en que se pudese producir esa ampliación do conservatorio para o que estaba reservada esa parcela. Ali xa se nos aclarou, pero queremos facer constancia aquí, porque visto que a Xunta de Galiza non ten intención de considerar esta ampliación de conservatorio, que en caso de que finalmente a Xunta si o decidise facer, que se lles deixaría se utilizaría para ampliación a zona que agora nestes momentos ocupan como aparcamento privado, aparcamento privativo deles. Eu tamén quixera deixar constancia aquí, polo que sabemos que o espazo que necesitan eles é moi pouco, son apenas, poden ser 500, 600 metros cadrados para algunhas aulas pequenas, algúns departamentos, un local para AMPA, e o certo que creo que non está de máis dicir que esta solución do aparcamento é necesario para as fontiñas e é importante, pero que tamén para Santiago de Compostela é seguir pelexando por esa ampliación do conservatorio. Desean intervir os restantes grupos? Non, eu simplemente paso a tranquilidade de dicirlle a doña Goretti que desde o primeiro minuto estuvo garantida a ampliación do conservatorio. A decisión trascendente que se toma hoxe que con relación a previsións que había de gobernos anteriores que era facer ali a residencia da terceira edad, pero houve unha decisión no mandato pasado que foi facer a residencia na parte de abaixo xusto enfrente do polideportivo. O goberno actual, o carón da ludoteca, o goberno actual entendeu que o razonable en un tema que xa están feitos os proxectos e que está previsto que se inicien as obras a principios do ano que ven, non suxerir ningún tipo de cambio, polo tanto, vai adiante o proxecto tal como se acordou entre a Xunta de Galicia e o anterior goberno municipal, a carón da ludoteca, e, polo tanto, aquí se cumpre un compromiso e unha demanda cos veciños da Rúa Concheiros, que para habilitar a entrada do Camiño de Santiago e, por tanto, a nosa intención é dar cumprimento a ese compromiso e habilitarlos legalmente para poder facelo. Pero en ningún caso se verá afectado a posible ampliación do conservatorio. Entendo que serían por unanimidade os puntos 3 e 4. É así? Pois entón... Unanimidade. Sí. Pasamos, entón, as proposicións. A primeira é do Grupo Municipal de Compostela Aberta para a reactivación da comisión encargada de determinar a forma máis sostible e eficiente de xestionar os servicios de abastecemento de auga e saneamento. Quen vai intervir? O señor Noriega. Ten a palabra o señor Noriega. Moi boa tarde, compañeros e compañeiras de corporación, non? Máis alá do debate sobre o modelo de xestión na prestación dos servicios municipais, neste caso dun servicio sensible, porque estamos a falar dun recurso natural, dun recurso que non é infinito e que polo tanto require, sobre todo nestes tempos tamén de cambio climático, de responsabilidade. Máis alá dese debate e máis alá da importancia que ten que estemos a falar no modelo de xestión dun recurso natural, a proposición que plantexamos é unha proposición que tamén ten un trasfondo formal, non? Logo darei unha explicación de cal é a nosa posición respecto a cal debe ser o modelo de xestión, pero o que se constata nesta proposición é que a principios de ano, o 7 de xaneiro, constituíuse formalmente por parte do Concello unha comisión que iba de alguma maneira dirimir ou era encargada de determinar a forma máis sostible e eficaz de prestar, neste caso, este servicio como o servicio da auga. Esta comisión creouse dándolle cumprimento a un acordo plenario de finais do 18, novembro do 2018, e esta comisión foi a que encargou unha serie de traballos. Previamente se encargaron auditoría económica, pero encargouse unha consultoría externa, un estudio comparativo das distintas opcións para a xestión do servicio de abastecemento e saneamento, contemplando tanto a posibilidade de xestión municipal como as diferentes opcións de xestión indirecta. A consultora cal lle foi encargado o traballo, fixo unha entrega dun avance, tamén
tamén a consultora que se encargara previamente dentro dos servicios económicos, bueno, pois unha auditoría económica, tamén fixo unha entrega do avance, e o que busca fundamentalmente máis alá do debate, que non vou a evadir e no que vou a entrar, esta proposición é, bueno, que unha vez constituída a comisión, unha vez adoptado un acordo plenario, entendemos que, independentemente cal sexa a posición do actual grupo de goberno e cal sexa a correlación de forzas respecto a cal debe ser o modelo de xestión máis acaído nesta corporación, o lóxico é darlle finalización ao traballo da comisión e o lóxico é, bueno, é tomar unha decisión de cal debe ser o modelo de xestión, non? Ao contrario, e se non estou interpelando o señor secretario, pero que se nos diga, levaría a unha adopción contra acordo plenario e contra a comisión e a creación dunha comisión que ten, de alguma maneira, que dictaminar un posicionamento, non? E, polo tanto, no formal, que non é menor, exiximos, de alguna maneira, pois esa activación da comisión, que remate os traballos, que se nos dé conta das auditorías, que se nos dé conta da información que ali se recompilou e que, de alguna maneira, se adopte unha decisión sobre cal entende o conxunto da corporación que debe ser o modelo de xestión máis acaído. A ninguén se lle escapa que detrás tamén desta proposición hai unha posición política deste grupo municipal que aposta claramente, como se está a apostar en moitas cidades europeas e en moitas cidades do Estado, porque un recurso natural como o da auga sexa de alguma maneira xestionado directamente polo Concello de Santiago. No Estado podemos falar de cidades como Valladolid, Badalona, Tarrasa, moitas delas incluso gobernadas polo Partido Socialista, que decidiron optar pola xestión directa. Non son as únicas, hai outras, e incluso está a ser pois unha guía en estes momentos para moitísimas cidades do conxunto do continente europeo que están nestes momentos nunha cuestión que é material tan sensible adoptando esa decisión. Creo que levamos cun modelo de xestión indirecta preto de 35 anos. Moitos máis se nos vamos ao 71, que foi o primer contrato directo que houbo, pero o 84 si falamos dun modelo de concesión. Nadie pode poñer en dúbida que unha xestión directa non pode ser canto menos tan eficiente ou máis eficiente que unha xestión indirecta. Creo que a dación de contas despois de todos estes anos é claramente deficitaria. Estamos a falar que a estrutura que temos é unha estrutura en moitos casos obsoleta. O problema da EDAR non vai ser só construir a EDAR, senón toda a rede que chega a EDAR que está absolutamente deteriorada, pero se nos imos a zona rural de Compostela, temos cifras como que dos 215 núcleos rurais de Santiago, a día de hoxe, no 2019, 112 non teñen abastecemento e 125 non teñen rede de saneamento, e creo que son uns 70 os que non teñen ambas os dous servicios, non? E estamos a falar despois de 35 anos dun modelo concesionado e dun modelo no que eu creo que non estuvo a altura da capital do país en un tema tan sensible como é un servicio básico como é o abastecemento de auga e como é a depuración. E remato, máis alá dese debate que o podemos avanzar, o podemos dar, e hai múltiples posicionamentos, sí que pedimos que formalmente se active a comisión, se nos dé información aos grupos de cales foron a natureza desa auditoría e se adopte un acordo de cal debe ser o modelo de xestión sin presulgalo nós, porque entendemos que sí que en estes momentos, salvo que nos sorprendamos, pois hai unha correlación diferente de pareceres na corporación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Noriega. Abrimos os turnos de intervencións. Doña Goretti San Martín. Sí. Ben, eu anuncio xa o noso voto favorável a esta iniciativa de Compostela Aberta. Como é sabido, este xa foi un debate dado no anterior mandato, onde o Bloque Nacionalista Galego apostou sempre pola xestión pública dos servizos, ou cando menos por estudalo, por estudar e ver se é máis sustentável, máis eficiente esa maneira de xestionar, e iso é o que pide ao final esta proposta, que se reactive esa comisión, porque, en principio, nós apostamos e preferimos a xestión pública, aínda que tamén é certo que non criminalizamos as concesións. Entendemos que é algo que hai que estudar, que hai que ver cal é a fórmula. O que sí, iso require distintas cousas, que haxa informes económicos, informes xurídicos o suficientemente fundamentados, require ademais vontade política, require un importante traballo de consenso e de xestión. A nós o que nos parecía daquela, e volvémolo a dicir agora tamén, é que quizáis non era o momento máis adecuado cando Compostela Aberta
tomou esa iniciativa de facer esa proposta, ainda que nos, insisto, que apoiamos, porque nos parecía que quedaban poucos meses para unhas eleccións, era a reta final dun mandato, e o lóxico é tomar unha decisión como estas ao comezo dos mandatos. Pero como a auga pasada non move muiño, estamos nun novo tempo, este é un bo momento realmente para que se faga ese estudo, as posibilidades, os custos, e sobre todo para que iso tamén nos parece ben que se abra o debate ao conxunto da poboación. Así que, xa digo, o noso voto vai ser favorável a esta iniciativa. Mais, pois eu non quería desaproveitar a ocasión para, independentemente do que se faga e do que se decida, eu entendo que sí que é lógico que esa comisión acabe os pasos iniciais que deu, independentemente diso, se a vontade política finalmente do grupo de goberno nestes momentos non está por ese labor, eu creo que hai cousas que xa, sin ninguna dúbida, das que deberíamos de falar, deberíamos poñer en riba da mesa. Non son, xa digo, visionarias, non quero facer agoiros, non sei o que vai votar o grupo de goberno e o que vai facer, se vai agardar a que sí que haxa eses estudos, que conclúan e ten algunha opción de decir, pois, a ver que é o que é máis eficiente, o que é mellor para o conxunto da veciñanza de Santiago. En calquera caso, que hai que facer xa un control máis efectivo por parte da concesionaria, desta e doutras concesionarias do Concello de Santiago. Hai que, con urxencia, pois, reunirse, eu creo que co comité de empresa e ver cales son as melloras, non, que se poderían, e se ao final se quere sacar en concesión, eu creo que hai dúas cuestións básicas que haberían que incluir. Un plan plurianual para vincular xustamente esta concesión a que ao final teñamos un Concello con déficit cero en saneamento e abastecemento. Eu creo que eso é algo, discutimos no pasado pleno a proposta do plan para o rural, onde ten fundamentalmente esas cuestións de saneamento e abastecemento, e había, eu deslogo desde a nosa impresión, parecía que moitos problemas para ver como se podía levar eso a cabo. Evidentemente, se finalmente hai unha concesión, eu creo que esta sería unha oportunidade para que aí sí que se pudiese mover algo de verdade e que pudiésemos acabar cumprindo co rural. Xa digo, un caso de que se vaya por esta vía, de que se desbote a vía da municipalización, non? E logo outra, que se inclúa o pagamento por consumo realmente e non por un mínimo, non? Queremos que ese é outra das cuestións, que non haxa que facer un pagamento por mínimos, e é algo que tamén ten que ver con outras das cuestións que aquí trataremos, con cuestións de eficiencia enerxética, de aforro, de algo que teña que ver con outro modelo distinto de situármonos no mundo. Xa digo que, independentemente do que se faga, estas cuestións eu creo que deben estar en riba da mesa, pero desde a nosa perspectiva, o lóxico é que unha comisión que comezou a andar que continúe os seus traballos e que se poida ter un análise o millor posible para que todos os grupos políticos poidamos ter ao final unha posición, porque, xa digo, independentemente de que nos partamos da base de que é posible facelo desde un punto de vista público e que eso pode ser máis eficiente e menos custoso, mesmo sendo así, as cousas hai que facelas ben e hai que ter todos os estudos en riba da mesa para ver se se poden dar eses pasos, ademais nun servizo de tal envergadura como é o da auga e tan sensible. Moitas grazas, don Goretti. Por parte del Grupo Popular, don Alejandro. Gracias, alcalde. Buenas tardes. El Grupo Popular se va a abstener porque entendemos que lo que primero que habría que hacer es auditar, que sería una auditoría un tanto peculiar, el proceso de municipalización de la hora, no el resultado, que ha sido ciertamente lamentable, sino el propio proceso, ¿no?, en el que descubriríamos algunas trampas incompatibles con un modo objetivo de proceder. Nosotros entendemos que un asunto como este hay que abordarlo con el menor número de prejuicios posibles. Es evidente que todos podemos tener unas ciertas inclinaciones de partida, nosotros las tenemos, creo que ya en alguna ocasión en este pleno recomendé un artículo magnífico de Pedro Puy titulado O camión de alcalde, que trata precisamente, léalo, que es la historia además de un alcalde de Santiago y de algo que tiene mucho que ver con esto, y es cierto que podemos tener como inclinación o como intuición favorable a una gestión privada, todo lo que tiene que ver con la posibilidad de hacer inversiones, ¿no?, en la zona rural, que serían más difíciles de acometer con un proceso de internalización del servicio. Pero una cosa es tener inclinaciones y otra cosa es actuar con apriorismos, que es como actúa Compostela Berta, porque Compostela Berta sin ningún tipo de rebozo afirma que la gestión pública es la gestión ideal y a partir de ahí pide la constitución de una comisión, de tal manera que ustedes primero llegan a la conclusión y después intentan forzar las premisas, ¿no? Es ciertamente llamativo, además, que ustedes pretendan un proceso de internalización del servicio del agua y lo primero que hagan sea
contratar una consultora externa. La verdad es que es ciertamente peculiar, ¿no? Y claro, después hay otro asunto también muy interesante aquí, cuando dicen que hay que hacer encuestas entre la ciudadanía. Claro, bueno, a nosotros, nuestros electores, nos han elegido, bueno, pues para que asumamos nuestra responsabilidad de ponderar los aspectos más positivos o más negativos de cada una de las elecciones. Yo creo que un asunto como este pues no se puede resolver simplemente con intuiciones. En todo caso, por lo que se refiere a la posibilidad de obtener los estudios que se hayan contratado, pues esa es una posibilidad que está abierta, lógicamente, para cada uno de los grupos a través de una solicitud de información. Vuelvo a insistir, hasta que se haga una auditoría de cómo fue el proceso de internalización de la hora, nosotros no vamos, lógicamente, a secundar experimentos que al final se revelan ruinosos. Por lo tanto, nos vamos a abstener nada más. Moitas grazas por parte do Grupo Socialista, doña Mila Castro. Moitas grazas, señor alcalde. Boa tarde, compañeiras e compañeiros de corporación. Gustaríame comenzar a miña intervención facendo un recordo, recordándolle a xente que está aquí e tamén a que nos está escoitando que o Servizo de Abastecemento de Auga e de Saneamento é un deses servizos municipais que a día de hoxe pois se atopan sen amparo de ningún contrato por parte deste Concello. Un tema é unha cuestión que quedou sen resolver despois de 4 anos de mandato do anterior goberno municipal e que se puxo arriba da mesa pois a 4 meses das eleccións municipais. Unha vez dito isto, teño tamén que decir que este actual goberno municipal vai afrontar este tema con interés, vai afrontar este tema con responsabilidade, esa responsabilidade que nos leva a apostar por un servizo de calidade moito máis controlado e, en definitiva, un servizo moito mellor para a cidadanía. Pero, ademais desa responsabilidade que temos que asumir como grupo de goberno, temos que falar que somos conscientes da necesidade de que hai que facer e hai que aportar unha inversión grande, unha inversión moi potente por parte do Concello, tanto no ámbito rural como na zona urbana, onde o deterioro despois de tantos anos e o desgaste son máis que evidentes e creo que neso estamos todos de acordo. Por lo tanto, estamos falando de que este grupo de goberno quere buscar e vai buscar unha fórmula axeitada que nos aporte, ao menos, nos calculamos uns 50 millóns de euros para as actuacións que sexan precisas. Enorme inversión, potente inversión, que supera a capacidade inversora total que ten este Concello. E, dende logo, que son imprescindibles, pois, entre outras cousas, para cumprir o Pacto por o Rural. Neste momento, o que temos que decir é que nos encargamos un estudo das necesidades que require a rede de abastecemento de auga e a rede de saneamento, porque para nós parecenos prioritario, antes de facer nada, determinar a situación na que se atopa a nosa rede. Para facer unha cousa, temos que saber primeiro o que queremos facer e coñecer o que vamos facer e o estado en que está a cousa donde vamos a actuar. Dificilmente creemos nós que se pode comenzar a decidir algo sobre este tema sen facer un análise do estado da rede, xa que, ademais de estendela, haberá que renovala onde haxa que facelo, polo deterioro do que somos conscientes, como xa comentei hai un momento. Deste xeito, o único que podemos garantir con seguridade o respecto de xestionar os servicios tanto de abastecemento de auga como de saneamento, neste momento, insisto, o único que podemos garantir é que vamos a tomar a decisión que nos parezca máis axeitada e responsable, tendo en conta esa análise previa que temos que facer e esa inversión tan potente que o Concello ten que facer. Porque, ao final, a quen lle temos que render contas vai ser a nosas veciñas e aos nosos veciños. Gracias. Moitas grazas. Segundo turno de intervencións. Señor Noriega, cando vostede queira. A min pareceme ben, Mila, que teñades tomado unha decisión, ainda que non me quedou claro coa túa intervención, que me resultou bastante ambigua e pouco clarificadora, pero máis ou menos intuo
que a túa intervención vai dirixida a entender que só o modelo concesional pode garantir o investimento para actuar na rede, cuestión bastante cuestionable despois da experiencia de décadas no Concello de Santiago, pero que formalmente é un acordo plenario e está constituída unha comisión que acordou determinar cal era o modelo de xestión. Entón, sin querer ser excesivamente formalista, se non van a viabilizar que esta comisión remate os seus traballos, terán que tomar un acordo plenario no sentido contrario de anular a comisión e optar por un modelo de xestión. Eu o digo no formal, non estou falando de outro tipo de cuestións. E entrando no fondo, claro, resúltame curioso escoitar o argumentario do sistema concesional. O sea, despois de 35 anos cun sistema concesional coa mesma empresa, se nos vamos ao ano 71, estamos a falar de 48 anos, temos en estes momentos dos 215 núcleos rurais 102 en abastecemento e 125 en saneamento e unha rede cidadán no propio centro urbano absolutamente deteriorada, e se nos di que o modelo concesional é o futuro, non? A primeira pregunta é onde salen 50 millóns de euros. Supoño que sairán fundamentalmente do peto dos veciños e veciñas na maneira que o recibo vai a financiar ese tipo de obras se optamos por un modelo concesional, pero que logo, se vamos incluso á propia historia do modelo concesional nesta cidade, aquí cando se renovou o contrato que rematou en maio do ano 2019, porque o contrato rematou en maio de 2019, ten unha orden de continuidade, chegouse un acordo ca concesionaria que curiosamente non foi para a rede, non, senón que a propia concesionaria fixo un préstamo que está reparado polo Tribunal de Contas de máis de 2 millóns de euros ao Concello para financiar eventos relacionados coa capitalidade europea da cultura a un xuro do 7% que acabamos pagando no anterior mandato, ao final do anterior mandato, e dos 2 millóns acabamos pagando 9 millóns de euros. Entón, non temos rede digna na cidade, non temos rede no rural, non temos servicios despois de máis de 3 décadas. Financiamos a empresa da auga con un préstamo de 2 millóns para a cidade cando fomos capital da cultura europea, e se nos di que o sistema concesional vai ser o maná para facer fronte aos investimentos, que necesitamos 50 millóns de euros, de onde van a sair? É dicir, eu creo que, máis alá de que posición teña cada grupo, aquí hai un debate tamén de fondo de que os feitos, no caso de Santiago, respecto ao sistema concesional, falando de auga, e xa non me meto en outro tipo de cuestións do que foi ese sistema concesional, incluso judicializacións, é moi cuestionable. Non hai unha rede, como pode ser en outros concellos, que funcione ben, non houve investimentos que justificaran esas concesións e esas prórrogas, e eu creo que, cando menos, debemos ver cal é o modelo de xestión, porque se a cuestión é seguir polo mesmo camiño, creo que temos uns antecedentes bastante, canto menos, negros ou oscuros como para poder ser mínimamente optimistas, por non falar de inquéritos que hai sobre a percepción dos veciños e veciñas respecto ao sistema concesional de augas, e incluso do que deberá ser a recuperación dun servicio que non é calquer outro servicio, un servicio natural, en pleno momento de cambio climático. Eu creo que este é un camiño que vai máis alá incluso do apriorismo que nos atribúe o portavoz do Partido Popular, e remato respecto ao posicionamento que o temos de xestión pública, non? É dicir, eu creo que en estes momentos todo tipo de concellos, de todo tipo de cores políticas, está optando por recuperar o control dese recurso natural, porque é un recurso natural e non é infinito. Moitas gracias. Moitas grazas. Continuamos co turno de intervencións. Doña Goretti, desea intervir? Moi brevemente, eu como xa dixen, claro, nós preferimos a xestión pública sen criminalizar as concesións e, por tanto, eu non entendo cal é o problema de poder rematar os estudos desta comisión e ter un elemento máis, e que ao final do que se trata é fundamentalmente de que poidamos, porque hai unha cuestión non do que dixo a compañeira Mila, que creo que, claro, hai que renderlle contas ao conxunto da poboación, pero nós tamén somos representantes dun conxunto da poboación que nos elixiron democráticamente, por tanto, o lóxico é que o conxunto de grupos políticos que estamos aquí, de persoas que participamos desta institución, tamén haxa que renderse contas dos pasos que se dan. Entón eu entendo que se poida encargar un estudo justamente para ver cal é a situación, como está, probablemente o Concello non saiba onde están algúns tubos, nin siquera, nin por onde andan, nin en que estado están, por suposto que iso é necesario, mas non entendo que mal pode ter
creo que todo moito máis a favor para o grupo de goberno tomar as decisións que lle corresponden, por suposto, e que tomará no seu momento, pero tendo tamén unha análise lóxica sobre pois, cales son os custos, cales son os problemas xurídicos, cales son os problemas administrativos que pode haber de facelo dunha maneira ou doutra, e unha vez con todo iso en riba da mesa, tomar a decisión. A verdade que creo que é un erro negarse neste caso a poder ter un instrumento, unha ferramenta máis de análise, e aí sí que sería tomar unha decisión un pouco preconcibida, decir, isto xa non nos vale, porque o único que se pide, insisto, nesta moción por parte de Compostela Aberta é que se reactiven os traballos, que se conclúan e que se chegue a unha conclusión, a unha alternativa. Terán, xa digo, unha ferramenta máis para tela en conta e logo tomar as decisións que correspondan. A verdade é pouco comprensible. Insisto que tamén hai que render contas ante esta corporación porque somos representantes tamén do conxunto da poboación. Moitas grazas, doña Goretti. Entendo que don Alejandro non desea intervir, polo tanto, peche este turno de debates, doña Mila Castro. Grazas, señor alcalde. Bueno, afirmar por si quedou algunha dúbida que cando toque, non o explicitei na primeira intervención, dende logo daremos o debate sobre o tipo de xestión que queremos facer deste servicio. Por suposto, tamén que non o dixen, vale, temos o estudo ao que se fai referencia nesta proposición e dende agora mesmo este estudo ponse a disposición de todos os grupos municipais, aínda que desde o noso punto de vista, humilde punto de vista, é un estudo que non aporta ninguna solución. Vostedes, cando vexan o estudio, concluirán se isto é así ou non. Por certo, teño que añadir a eso que un estudo que aínda temos a factura pendente de conformar, e que estaría ben. Bueno, neste momento sí, a información que eu teño é que sí. Vale, en calquera caso, as persoas que o encargaron, quero decir que, en calquera caso, as persoas que o encargaron, pois, bueno, se responsabilizarán do resultado deste estudo que, xa digo, vou poñer a disposición, vamos poñer a disposición de todos os grupos municipais para que fagan a súa valoración. En canto ao éxito dos servizos municipalizados, que antes non dixen nada, tamén faríalles unha recomendación para cando demos ese debate do tipo de xestión que queremos facer. Recomendaríalles que no Consello de Administración de Tusa, por exemplo, bueno, valoren o éxito que ata agora está tendo a municipalización que se fixo da hora do guindastre. Seguro que aí teñen máis datos máis que suficientes para valorar, insisto, o éxito que lle supuxo a toda a veciñanza esa municipalización. Polo tanto, eu non teño nada máis que engadir a este tema, xa anuncio o noso voto en contra, no seu momento o debate da xestión deste servizo darase desde este grupo municipal. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor secretario. Ordena a votación. Votos a favor desta proposición do Grupo Municipal de Compostela Aberta para a reactivación da Comisión encargada de determinar a forma máis sostible e eficiente de xestionar os servicios de abastecemento de agua e saneamento. Votos a favor. Compostela Aberta, BNG. 6. Votos en contra. Grupo Socialista, abstencións. PP, a proposición queda rexeitada. Moitas grazas, señor secretario. Moitas grazas, señoras e señores concelleiros. Continuamos co punto número 6, que é a proposición do Grupo Municipal de Compostela Aberta para a construción de vivenda pública e movilización de vivenda baleira. Intervén don Jorge Duarte. Cando vostede queira. Moi boas tardes a todos e a todas. Creo que non é ninguna novedade, tal e como vemos lendo nos medios de comunicación, pois a gran preocupación que hai na nosa cidade ante a falta de vivenda en réxime de aluguer disponible para as familias e tamén do crecemento que se está producindo na nosa cidade. Todos temos claro que o impacto da vivenda turística ten moito que ver nesta subida, pero para eso hai que tomar unha serie de medidas que é o que aquí os propoñemos. Decíamos que un punto fundamental na falta de vivendas e na subida do prezo
está na implantación desde o ano 2017 a regularización da vivenda de uso turístico, na que, segundo o Registro de Empresas e Actividades Turísticas, na actualidade, das 14.000 plazas que hai na cidade, 3.193 corresponden a vivendas ou apartamentos, e, según este registro oficial, hai 612 vivendas de uso turístico, máis seguimos os datos de plataformas que operan a través de internet, como por exemplo Airbnb, o número ascende a máis de 933 e poderíamos decir que a día de hoxe superan as 1.000 vivendas en régimen de aluguer turístico que están mermándoas no mercado residencial. Diante desta situación, compre que o Concello de Santiago tome medidas máis alá das que lle corresponderían ao goberno estatal. Nos, no anterior mandato, xa lle reclamamos ao goberno que se buscaran mecanismos de control de precios ou de regulación dos mesmos en áreas tensionadas, ou tamén das que lle corresponderían á Xunta de Galicia, pois, por exemplo, coa regulación do termo de vivenda baleira que permitiría desenvolver políticas fiscais de gravamen ás mesmas. No anterior mandato iniciamos estas tres liñas de actuación que serían regular o uso da vivenda turística, regular estudiar o seu impacto dentro de distintos ámbitos da cidade, habería que estendelo a un plan para toda a cidade, máis alá da cidade histórica, e despois iniciamos outros dous programas que serían o de movilización de vivenda baleira, que daba un paso máis que o que tiña implantado a Xunta, estendía o seu impacto non só ás capas máis desfavorecidas, con a limitación de aluguer de 300 euros, sino que permitía incluso movilizar vivenda a un precio máis elevado, buscando precisamente que aquel propietario que non ten a vivenda en aluguer se lle puderan dar unhas garantías e uns beneficios incluso económicos para rehabilitar a súa vivenda e que facilitara a súa posta no mercado. Este plan de vivenda baleira a Viva Compostela necesita un recurso que estaba en tramitación, que é contratar un equipo de captación de vivenda baleira ou máis recursos materiais dentro do Concello ou esa contratación para poder captar máis vivendas e, por lo tanto, pedimos a súa continuidade e, por último, para o noso punto de ver, o máis importante, sobre todo pensando a medio e longo prazo, buscando a equiparación con outras políticas de vivenda que se teñen establecido noutros países europeos. Aquí, desde fai 40 anos, poderíamos decir que non hai política de vivenda pública, pero no resto de Europa, pois, o nivel de vivenda en régimen de alugueiro, de vivenda pública, supera sempre o 10%, no noso país non chegaba nin a 1% de vivenda pública, e o que sí pedimos, tendo coñecemento de que na actualidade está a punto de pecharse a venda da parcela do SUMP 1 en Romero do Nallo, venta que iniciou o anterior goberno durante o anterior mandato no ano 2017, que quedou deserta, que despois de asustar o precio está próxima a finalizarse. O que sí pedimos é que os fondos obtidos por esa venda se destinen á construción de vivenda pública en régimen de alugueiro. Este é o destino fundamental que nos di tanto a Lei do Solo estatal como a galega, que debera ser o obxectivo da obtención dos fondos obtidos a través da venda de patrimonio municipal de solo. Esta parcela é unha parcela que tiña vivenda protexida e tamén vivenda libre. No anterior mandato nos pusemos a venda todas aquelas parcelas de vivenda libre con ese obxectivo de obter fondos para poder promover vivenda pública. Por lo tanto, hoxe, aquí, o que pedimos é que se traballe nesas tres liñas de actuación. Por unha parte, acordar que o importe resultante da venda da parcela do SUP 1 Quinteiro 2 sexa destinado á construción de vivendas públicas en réxime de alugueiro. Por outra parte, que se dé a continuidade ao plan de movilización de vivenda baleira de Santiago de Compostela a Viva Compostela, coa dotación dos medios económicos e persoais necesarios para aumentar o seu impacto. E, por último, desenvolver un estudo a nivel de todo o Concello sobre o uso da vivenda e o impacto que ten a vivenda de uso turístico, que impide que na actualidade poda existir unha bolsa suficiente de vivenda a prezos razonables para as familias. Moitas grazas, señor Duarte. Abrimos turno de intervencións. Doña Navia, entendo que vai intervir polo BNG. Doña Navia, cando queira.
Sí, grazas. Boa tarde, compañeros e compañeiras de corporación. Bueno, non ten nin que dicir que compartimos esa preocupación pola cuestión da vivenda, que é unha preocupación máis que palpable tamén no conxunto da veciñanza. De feito, debateremos máis sobre isto no punto de mocións, pero en calquera caso en relación a esta proposición, dicir que non nos parece mal nada do que se propón aquí. O que está claro, en calquera caso, é que o Concello ten que implicarse moito máis na cuestión da vivenda e nomeadamente na cuestión da vivenda pública. Pero unhas puntualizacións. Sobre o primeiro punto, en principio, parecenos ben que o importe resultante da venda da parcela se destine á construción de vivenda pública en réxime de alugueiro. En todo caso, será o grupo de goberno que determine se esa cantidade sae directamente dai ou se aínda vai acrecentar nas súas propias previsións orzamentarias, cousa da que, bueno, non temos todo o coñecemento que nos gustaría. Tamén queremos sinalar que nos parece ben as declaracións que saíron hoxe na prensa sobre o tema da construción de vivenda pública na parcela de Xoán 23 e que agora o grupo do goberno parece que se monta o carro en algo que xa levamos defendendo por activa e pasiva desde hai moitos anos, así que queremos deixar claro que isto en todo caso leva moitos anos parado. Trouxémolo varias veces a pleno, por exemplo en decembro do 2014, levámolo ao Parlamento da Galiza, onde en febreiro de 2015 o defendeu Ana Pontón. Este proxecto recollía a creación de 40 vivendas en réxime de alugueiro por un máximo de 10 anos en dereito a compra. E, bueno, como xa sabemos, todo ese proxecto parouse coa chegada de Agustín Hernández, etc. E tamén fixemos accións reivindicativas na rúa para que aquilo deixase de ser un parque de silvas como é actualmente. En calquera caso, si necesitamos un compromiso firme por parte do Concello con esta cuestión, nas parcelas que se considere oportuno, e tamén exixir unha implicación real por parte da Xunta de Galiza, que non a está tendo. A respecto do segundo punto, moi brevemente, non teño tampouco moito máis que engadir. Aplaudimos que se faga un plan de movilización de vivenda baleira. Agora ben, tamén temos que ter en conta que o plan que se puxo en funcionamento nos últimos anos por parte do goberno anterior tivo uns resultados pobres, cando menos. Por iso, creemos que igual sería necesario revisar ese plan ou incluso facer un plan diferente para que realmente se consiga mobilizar a vivenda baleira e teña uns resultados con impacto real nesta cuestión. Insisto, non estamos en contra de nada do que se di aquí, pero sí que temos estas dúbidas ao respecto. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña Navia, polo Grupo Popular, don Alejandro. Gracias, alcalde. Señora Navia Rivas, la alusión a lo de la parcela de Juan 23 se la contesto después en el punto de su moción. Bueno, en la obra más conocida de Tomás de Quincey se dice aquello que sea muy conocido, de que uno comienza por cometer un asesinato y acaba por faltar a misa los domingos. Y en el caso de Compostela Berta, pues uno comienza con una gestión desastrosa de las potestades públicas y acaba presentando mociones fuera de plazo, porque usted ha presentado una moción fuera de plazo. No tenemos ningún inconveniente en debatirla o en votarla, pero sí simplemente dejamos constancia de ello, y además ya le anticipo que vamos a votar a favor de su iniciativa, señor Duarte, y a favor de que sigan ustedes desarrollando estudios pues que le permita tener pues más claras las causas del problema de la vivienda en Santiago, que no todo es atribuible, pudiendo ser un problema, no todo es atribuible a la vivienda de uso turístico, porque existen muchísimas viviendas vacías que obviamente, como son vacías, no son viviendas de uso turístico. Sí nos satisface que usted recuerde pues que el Ayuntamiento tiene competencias y responsabilidades en lo que es la promoción de la vivienda pública. Y simplemente una última cuestión. Yo veo bien que usted pues nos proponga que se destine pues a la vivienda pública el resultado de la venta de la parcela de Romero Donayo, pero la verdad es que si yo fuera la concejala de urbanismo, la señora Rosón, tiene suerte la señora Rosón de que yo no sea ella, claro, pero si yo fuera la concejala o el concejal de urbanismo, desde luego, claro, me preguntaría por qué usted no dejó esto atado y bien atado cuando procedió a la enajenación de la parcela, porque en el año 2016 usted aprobó un expediente y ahí pues usted pues se remite a las cláusulas generales de la ley, ¿no? Al artículo 134 de la ley del suelo, pero ahí no hay una concreción, la misma concreción que pide ahora, en fin. Pero en todo caso nosotros vamos a votar a favor de su iniciativa, nada más. Moitas grazas, don Alejandro. Intervén en representación do Goberno do Grupo Socialista, doña Mercedes Rosón. Grazas, alcalde, compañeiros e compañeiras de corporación.
Bueno, efectivamente estamos ante un problema grande e grave para a cidade, un problema que preocupa, ocupa moito a este goberno. Todos coincidimos en que o forte incremento dos prezos das vivendas en aluguer pois responde fundamentalmente ao fenómeno turístico que está a sufrir a nosa cidade. As consecuencias sobre o mercado de vivenda, como todos sabemos tamén, é que se reduce a oferta tanto en cantidade como en calidade. Neste momento, o Goberno municipal está a adoptar medidas para racionalizar esta situación a través, primeiro, dunha regulación adecuada co obxectivo de acadar un equilibrio nas distintas situacións socioeconómicas e ámbitos da cidade, en todo o termo municipal, e, en segundo lugar, incrementando o control e inspección das vivendas turísticas. Nesta regulación dos usos das vivendas co fin de alugueiro turístico resulta absolutamente imprescindible a implicación da Xunta de Galicia, porque é a Xunta que debe modificar o procedimento de autorización de vivendas deste uso, o uso de pisos turísticos, establecendo como requisito previo a existencia de licencia municipal. Este é un factor para nós totalmente esencial para rematar coa confusión da cidadanía, que a veces é interesada, que perciben claramente unha contradición entre nas actuacións das administracións neste procedimento. Eu creo que é imprescindible concienciar a Xunta de que o actual fenómeno turístico supera a súa visión, que o meu modo de parecer se sustenta bastante na cantidade, e deben incorporar unha visión máis integral do mesmo. Respecto ao destino da venda do patrimonio público, a parcela do SUM 1, que precisamente onte rematou o proceso de venta da mesma, débense atender neste momento outras necesidades perentorias para a cidade. Tamén, vostedes saben moi ben, señor Duarte, que están previstas no artigo que cita na súa proposición, o 331, imprescindibles para o desenvolvemento da cidade, dando resposta aos compromisos herdados da etapa anterior. De feito, está directamente vinculada con algo que xa aprobamos agora hai un cacho, e que é a ampliación do uso nas reservas dotacionais de Altiboia e Triacastela para cumprir co compromiso adquirido ca Xunta de Galicia nos proxectos dos Camiños de Santiago, e que afecta directamente, como vostedes saben moi ben, a operación na Rúa dos Concheiros. Retomamos a acción municipal dirixida a ofrecer vivenda asequible á cidadanía con claro propósito de mobilizar de xeito inmediato o solo urbanizado existente para vivendas de protección, patrimonio municipal, instando tamén a Xunta de Galicia para que mobilice o seu solo urbanizado que dispón na cidade para construir vivenda de promoción pública, e claramente priorizando na adxudicación dos solares que saquemos a concurso municipais as promocións públicas, sociais ou privadas destinadas ao aluguer en réxime de protección e prezo tasado. Tamén facilitando a captación de recursos do programa de fomento do parque de aluguer previsto no plan estatal de vivenda 2018-21 e seguintes, requerindo a Xunta, no marco das súas competencias, a promoción de vivendas públicas de protección con destino de aluguer, comezando polos soares e terreos da súa titularidade, de modo inmediato nesa parcela da que acaban de falar na Avenida de Xoán 23. Quero puntualizar unha cousiña referida ao comentario que fixo a nosa compañeira Navia, que este proxecto que arranca do bipartito do 2005-2009, pois non foi, quero decir que aquí somos responsables moitos de algúns máis que outros na situación tamén na que se atopa, non?
por suposto, instrumentaremos medidas en relación ao imposto de bens inmobles para o fomento dos alugueres de vivendas de protección de renda limitada e o estímulo á mobilización das vivendas desocupadas. Pero isto resulta imprescindible, para isto resulta imprescindible a definición de vivenda baleira que dende a regulación autonómica debe realizarse. Dende logo, a nosa dirección neste momento está dirixida ao fomento a estimulación da rehabilitación de vivendas. Creemos que é absolutamente imprescindible. E con respecto ao plan de movilización de vivenda baleira, señor Duarte, despois de analizar profundamente os procesos, as dúas convocatorias do ano 17 e do ano 18 a través desas bolsas de vivendas, temos que decir que foi realmente un fracaso, e os datos remítome, pois na primeira bolsa de vivendas existiron 6 solicitudes presentadas e 0 inclusións na bolsa de vivendas, e no ano 18 2 solicitudes presentadas e 0 inclusións na bolsa de vivendas. Por lo tanto, creemos que temos que traballar para dinamizar e para sacar e impulsar todo o que é relativo á vivenda de baleira, pero evidentemente non estamos de acordo con este plantexamento da Viva en Compostela. E con respecto ao último punto, xa o dixen ao principio, estamos xa traballando nesa... Casi lle pediría que na segundo turno conteste, pois senón nos imos moito de tempo. Moitas grazas, señor Duarte, turno de réplica. Bueno, o que realmente aquí pedimos é que realmente se fomente unha política pública de vivenda. Sí, claro, eso pasa sempre. Cando hai fondos de vivenda se destinan a outras cousas. Bueno, pero esas outras cousas, se non se vender esta parcela, había que facelas exactamente igual, porque hai un convenio coa Xunta para mellorar os camiños e tamén para facer o vial Clara Campoamor. O que pedimos é que cartos que se obteñen pola venda de patrimonio público de solo se destinen á creación de vivenda. Os outros compromisos do goberno municipal haberá que cubrilos por outra parte orzamentaria. O que pedimos é algo que nos últimos 40 anos non só neste Concello, sino que a nivel estatal moi poucas veces se fixo unha política efectiva. Podemos falar do bipartito no seu momento que fixo algunha vivenda pública en aluguer e outra quedou aí como falamos hoxe, por exemplo, da parcela de Son 23 que tamén estaba recollida na nosa proposta, que temos na actualidade máis de 10 parcelas para vivenda protegida que se poderían destinar os fondos para construir esas parcelas e vender tamén para promover. Pero creemos que o importante é que desde o Concello se tome a decisión de crear un parque público de vivenda en aluguer, un parque municipal de vivenda. E iso é cambiar as políticas de vivenda para poder traballar a medio prazo. E despois, a corto prazo, temos unha serie de medidas que son inmediatas. O plan Viva Compostela, do que falaban que hubo ciertas peticións de inclusión, pero que ao final non se concretaron en ningún caso, bueno, require maior captación de vivendas. Poñería o exemplo do Concello de Barcelona. No primeiro ano houve 15 que se firmaron, 2 anos despois houve 150. Pero para iso é fundamental a captación. E aí coincido co director do IGUS, don Heriberto Herrera, con Heriberto, no que coincidimos a semana pasada nunha mesa redonda, e el tamén decía que o problema é o mismo, a captación. De feito, a Xunta de Galicia solo captou 18 vivendas en 2 anos en toda Galicia, o sea que tampouco falemos aquí agora de cales son as bondades de un e outro programa. E máis, o programa da Xunta solo ten 600 euros por vivenda anual, o programa que nos promovíamos podía chegar ata 1.800 euros por vivenda, que pensábamos que era unha boa ferramenta para que a xente que ten vivenda en uso turístico a poda destinar a uso residencial. Por lo tanto, creemos que hai unha combinación de 3 factores: vivenda de uso turístico, política de vivenda clara, creando vivenda pública, e tamén movilización de vivenda baleira, porque o que non ten sentido é que na nosa cidade haxa a día de hoxe máis de 2.800 vivendas habitables que non teñan este uso. Por lo tanto, creemos que unha combinación das 3 liñas é a que nos ten que posibilitar rebaixar prezos e, sobre todo, poñer máis vivenda no mercado. Moitas grazas, doña Navia, non? Don Alejandro, que anda vostede queira. Sí, nada. Sí, simplemente como contestación a doña Mercedes, es evidente que el problema de las viviendas de uso turístico está ahí y nos tiene que preocupar y nos tiene que ocupar.
pero claro, es un problema distinto al de las viviendas vacías, que también existe, ¿no? Es decir, hablaba Estevez, nuestro alcalde Estevez, del síndrome de persianas bajadas. Eso sigue estando ahí, por lo tanto, no nos centremos solo, que es evidente que hay que ocuparse de ello, de las viviendas de uso turístico, sino que nos ocupemos también de las viviendas vacías. Y, por cierto, señora Rosón, le corresponde al Estado, en primera instancia, determinar qué es una vivienda vacía, entre otras cosas, por una cuestión de una mínima uniformidad legislativa. Y lo último que le tenía que comentar es que el asunto problemático de las viviendas de uso turístico se puede resolver... No sabía llegar al Concello. Bueno, es disculpable, a veces en el pleno nos desorientamos. Que no acaba de a mí me sucede a veces, lo comprendo y tal. Decía que la regulación de la vivienda de uso turístico depende de 3 instancias. Se puede hacer desde el punto de vista del derecho privado, lo pueden hacer las comunidades de propietarios. No es sencillo, porque no es sencillo que el propietario se autolimite, ¿no? Y son 3/5 de la propiedad y de la cuota, no es sencillo. Se puede hacer, y ya se ha hecho, desde el punto de vista turístico, lo ha hecho la Xunta de Galicia, pero se puede hacer desde el punto de vista del derecho urbanístico, y eso le corresponde a ustedes. Por lo tanto, no se sacudan la responsabilidad y digan que lo haga la Xunta. Ustedes lo pueden y lo deben hacer, y además han anunciado, creo, que alguna ordenanza, y el tiempo nos está comiendo, porque cuando llegue la ordenanza, pues a lo mejor la ciudad pues ya está absolutamente sobrepasada por ese tipo de viviendas. Nada más, gracias. Moitas gracias, doña Mercedes Rosón. Bueno, o que quero resaltar e insistir é que nos, efectivamente, o tempo corre na nosa contra, porque podo dicirlles e informarlles que neste momento o 90% das consultas que se están facendo en urbanismo teñen que ver co tema das vivendas turísticas. Eso realmente pois alarma a máis do que xa estamos alarmados, porque nestes días con tanta presión mediática, con tantas noticias, moitas delas sin contrastar ou tal, pois están xerando unha alarma que provoca, pois que como decía, e sin exagerar ni un ápice o que estou dicindo, o 90% das consultas teñen que ver con iso. En todo caso, nós estamos traballando por esta circunstancia, por que afecta, como se leva repetido nestas últimas semanas, moitísimo ao ecosistema da situación da vivenda en xeral e da vivenda de aluguer en particular en Compostela, e estamos traballando de unha forma moi intensa, sin perder ningún minuto, e despois con as nosas políticas de vivenda, que claramente aposta pola vivenda de aluguer, está reflectida no noso programa electoral, e que vai a ser a nosa folla de ruta para toda esta legislatura. Por lo tanto, o noso compromiso está adquirido. Con respecto á posición nesta proposición do Grupo Socialista, vai a ser de abstención. Primeiro porque sobre o primeiro punto xa está totalmente, como dixen ao principio, vinculada á venda desta parcela aos compromisos adquiridos ca Xunta de Galicia, para o tema dos aparcadoiros no ámbito de Concheiros, porque non estamos de acordo en continuar co plantexamento que se fixo en Aviva Compostela, ainda que o estamos analizando, como dixen, está analizado, como dixen ao principio, o que sí estamos xa facendo é a terceira das propostas, que xa está totalmente en marcha. Moitas gracias. Moitas grazas, doña Mercedes. A mí me gustaría hacer 3 cousas super breves. A primeira, o parque público de vivendas en Galicia é o 0,15%. Non é que non sea é que é o 0,15%. 2.500 sobre 1.700.000. Esa é a proporción que temos. No número de vivendas inscritas nos registros tanto da Xunta como do Concello están sendo un enorme fracaso. No registro da Xunta, os últimos datos que me deron é que hai 7 vivendas de Santiago en oferta. E no municipal, 1 ou 2, non me acordo. É dicir, é evidente que é un enorme fracaso que obliga a revisar cales son as condicións que se poñen. E terceiro, con relación á parcela de Xoán Viteces,
Voy contar unha historia. Esa parcela pideu o Concello á Xunta para facer a biblioteca pública. E nos foi denegada no ano 2000, hai 19 anos, porque con carácter inmediato se iban a facer unhas vivendas en régimen de aluguer para estudiantes. Era o plan daquela. A biblioteca pública ten 1000 metros cuadrados menos, ten 5000 metros, cando tiña que ter 6000, porque non se pode utilizar ese espacio. Logo veo o goberno 2005-2009 que tiña outro plan máis maravilloso, sí, non se sorprenda. Eso é rigurosamente certo, e ao final, en 2019, estamos na situación en que estamos. Eu espero que sea posible coa Xunta darlle unha solución que evite esa situación que temos a día de hoxe, que a verdad é que nos pon colorados a todos. Mais nada, podemos ordenar a votación, señor secretario. Moi ben, proposición do Grupo Municipal de Compostela Aberta para a construción de vivenda pública e mobilización de vivenda baleira. Votos a favor, Compostela Aberta, PP, BNG. Votos en contra, ningún. Abstención. Grupo Socialista, queda aprobada a proposición. Moitas grazas, señor secretario. Pasamos ao punto número 7, que é a proposición presentada polo Bloque Nacionalista Galego para crear un centro de fotografía en Santiago de Compostela. Vexo que doña Navia se dispón a falar. Doña Navia, cando vostede queira. Vale, moitas grazas. Non sei se meterme agora co tema da emenda ou ao final. Vou non facer agora. Vale, esta proposición ten unha emenda do Partido Popular que tiña o obxectivo de cambiarlle o nome, a cal lle presentamos unha emenda transaccional, de maneira que o nome do centro sería de fotografía e imaxe, un pouco para que o teñamos en conta, esa un pouco a proposición que vai agora. Entón, a proposta que traemos para que o Pleno tome en consideración é de crear un centro de fotografía e imaxe en Santiago que sirva un pouco como punto de referencia para arquivar, investigar e difundir o noso patrimonio fotográfico. A día de hoxe non existe un espazo especificamente destinado á exposición e interpretación do noso patrimonio iconográfico. Santiago ten históricamente unha gran riqueza de patrimonio de fotografía e imaxe. Aquí asentáronse, como xa sabemos, profesionais da fotografía e desenvolveron o seu traballo en estudos na venda ambulante de imaxes en xornais e en publicacións periódicas. De feito, na publicación As orixes da fotografía en Galiza, estudos composteláns do século XIX de Carlos Castelao, dáse conta da existencia de 24 estudos fotográficos e 12 fotógrafos en ambulancia no século XIX, e ademais a isto súmanselle profesionais que retrataron a Compostela durante o século XX. Hai moitos que están un pouco explicados no corpo da proposición. Só temos a día de hoxe diferentes arquivos máis ou menos especializados, pero que en todo caso están espallados, o cal contribúe ao descoñecemento por parte do público xeral da súa existencia, do valor histórico que ten a imaxe antiga e da chamada oitava arte que é a fotografía. O inmenso patrimonio fotográfico que temos está disperso en arquivos tanto de institucións como entidades, asociacións, e boa parte dele en mans privadas, mal conservado e co risco de desaparecer, xa sexa pola venda ou directamente pola súa destrucción en moitos casos tras o pasamento das persoas propietarias e ante o desinterese de herdeiros e herdeiras. As administracións públicas deben fomentar o seu rescate e conservación, recollida tanto física como digital, protección e posta en valor deste patrimonio, e este traballo de investigación e recuperación pódese facer, por exemplo, en colaboración coa USC e coa Escola de Artes e Superior de Deseño Mestre Mateo. No pasado xa se teñen desenvolvido desde o Concello diversas iniciativas de compilación das imaxes que están en mans da veciñanza, tanto a nivel privado con abondosa presenza de fotografía de estudo, láminas fotográficas, imaxes fotomecánicas e postais, e ademais son relativamente continuas as exposicións organizadas sobre a temática da imaxe fotográfica en Santiago, cal é prova do interese que ten a veciñanza e non só as institucións e as empresas na imaxe histórica da cidade. Este centro de fotografía e imaxe permitiría poñer en valor
e facilitar o acceso social aos fondos fotográficos que temos nesta cidade, que agora están escuras, e representaría un instrumento tamén para dinamizar unha disciplina artística na que Santiago tería moito que mostrar e mesmo se podería colocar ante as cidades fotográficas máis importantes a nivel internacional. E ademais é unha demanda que desde hai moito tempo na nosa sociedade se leva facendo e que pode facilitar ao público o seu achegamento de xeito permanente a este patrimonio gráfico. Ademais, a imaxe fotográfica podería servir cun doble valor e un reclamo tamén para atraer visitantes interesados na temática e tamén un elemento para que coñezamos o pasado e a identidade do noso concello, o cal podería tamén contribuir a esa diversificación e desestacionalización turística da que tanto falamos, porque ofrece espazos museísticos diferenciados e pode incidir en conseguirmos unha oferta adecuada aos novos xeitos de exposición que son hoxe en día moito máis interactivos e integradores. En definitiva, a creación dun espazo dedicado á fotografía e á imaxe en Santiago sería un feito case pioneiro na Galiza, sobre todo nun contexto neste século XXI en que a imaxe está substituindo a palabra escrita nas preferencias das novas xeracións. Empregar o soporte fotográfico é unha perfecta oportunidade para chegarlle a nosa historia co seu propio vocabulario e isto contribuiría á democratización da cultura e a unha maior implicación da cidadanía na creación, na difusión e na produción cultural. Nada máis. Grazas, doña Navia. Continuamos co turno de intervencións. Doña Branca, por Compostela Aberta. Moi boa tarde. Desde o Grupo Municipal de Compostela Aberta votaremos a favor da creación dun centro de fotografía en Santiago de Compostela e apuntamos 3 ideas que acreditamos suman concreción á proposición presentada por Navia, que son que este centro ten que ser un centro aberto á participación da veciñanza, das asociacións e das fundacións que salvegardan o patrimonio visual e que non debería centrarse excesivamente en proxectos expositivos ou de exhibición, xa que nese eido pensamos que hai un amplo traballo feito por parte da institución municipal e de outras institucións na nosa cidade. Ademais dos proxectos nomeados, incluso últimamente pois tamén tivemos a exposición de turismo e fotografía de Catalá Roca no Auditorio de Galicia, elas retrato dun mercado de Manolo Blanco na Casa do Cabido, que activamos sempre en colaboración, neste caso co Concello de Coruña e co Consorcio de Santiago respectivamente. Sobre iso quero incidir, non, que este centro ten que ser un proxecto compartido, ademais en colaboración ca USC ou ca Escola de Artes e Oficios. Pensamos que debe tamén aproveitar o traballo xa feito polo Consorcio en relación a legados visuais como de Ramón Sánchez Estalote, e tamén debería, para poder ir adiante, pois aproveitar axudas da Xunta de Galicia para visitar arquivos culturais como é Galiciana ou liñas europeas que fomentan a digitalización e conexión coa europeana. Sabemos que sen cofinanciamento e activación do traballo en rede deste tipo de centros ou proxectos, que, por exemplo, miramos o que sucede co Observatorio da Vida Cotidiana de Barcelona, que desenvolve de forma participada a memoria gráfica dos barrios, implicando directamente a poboación, cos responsables, cos arquiveiros e cos antropólogos responsables do proxecto. Só así, a través dunha colaboración entre moitas institucións, vai ser posible levar adiante a recuperación da memoria visual de Compostela. E para pechar, tamén queremos deixar unha consideración que esta proposición pode ser unha oportunidade para reactivar o arquivo municipal, implicando e ampliando os seus recursos para incidir na apertura deste centro de fotografía, que precise tamén implicar a recuperación gráfica dos nosos fondos municipais que están neste momento pois tamén vencellados ao espacio da universidade. Gracias. Moitas grazas, doña Branca, polo Grupo Popular. Don Alejandro.
Gracias, alcalde. Bueno, simplemente matizar que la enmienda que presentó el Grupo Popular no era sencillamente para el cambio de nombre, era lógicamente para que el ámbito del centro, el objeto del centro fuera un poquito más amplio y se tuvieran también en cuenta pues esas expresiones de cine comercial o de cine aficionado. Pensemos, por ejemplo, en el Super 8, que puedan tener todavía algunas familias y que corre el riesgo, lógicamente, de que se pierda. Para nosotros es una buena iniciativa que contribuye, desde luego, a recuperar pues la historia social de la ciudad. Les cuento la anécdota, hace no muchos meses encontré una fotografía de mi padre en los años 50 en el Campus Sur con unos amigos. No se sabía muy bien si eran estudiantes universitarios o parecían una banda de atracadores por la estética de la fotografía, una fotografía muy curiosa, y en el reverso de la fotografía aparecía encargos Bar Suso. Y entonces me fui al Bar Suso La Rueda del Villar, lo que pasa es que fui 60 años después de que se hubiera hecho la fotografía. Y claro, ya no tenían noticia de aquellos fondos, ¿no? Por lo tanto, es una pena que esto se pueda perder y por lo tanto nosotros vamos a votar a favor de una iniciativa que nos parece buena. Moitas grazas, don Alejandro. Doña Mercedes Rosón. Bueno, eu adianto tamén o voto favorable a esta iniciativa do grupo do BNG. Todos coincidimos en que Compostela ten un patrimonio fotográfico e audiovisual pois espallado por distintas más, que seguro que moito aínda está por descubrir, que ocupa un lugar moi importante na historia da fotografía de Santiago de Compostela e de Galicia. Moitas destas fotos, como ben decía Navia na súa proposición, son patrimonio de Santiago, pasaron por a nosa cidade, por aquí nestes últimos 20-30 anos pasaron exposicións fabulosas de autores de Santiago, vinculados a Santiago e de xente de fora. Eu quero recordar a Ana Turbau, que fixo para a Universidade no ano 93 unha exposición maravillosa, produción da USC, comisariada por Margarita Ledo, unha pequena historia natural que é maravillosa e que pertence a unha parte á universidade, ou a que se fixo o Consello da Cultura Galega, que é depositario de Galicia 1975 ou 79, tamén de Ana Turbau, que se fixeron en Fonseca. Estas dúas exposicións se fixeron en Fonseca, centos de exposicións nestes anos: Baricaramesa, Bastiao Salgado, Casado, Catala Roca, Ruth Matilda Anderson, dúcias de exposicións, milleiros de fotos que despois volven, moitas delas aos seus propietarios, quedando pois no olvido, non? Todas estas producións non serían posibles sen a implicación de institucións como a Universidade de Santiago, o Museo do Pobo Galego, o Consello da Cultura Galega, o Consorcio, que a Escola Superior de Deseño de Arte Superior de Deseño Mestre Mateo, o CEGAC, que acollen e organizan pois esas mostras, pero as copias dese material pois non teñen ningún lugar físico onde ubicarse. Por iso eu quero utilizar esta proposición para reivindicar o papel que xogou nos 30 anos da súa historia, sobre todo nas dúas primeiras décadas, o Centro Galego das Artes de Imaxe, un organismo da Xunta de Galicia que se creou hai justamente 30 anos, o 5 de outubro de 1979, que pois está ubicado en Coruña, na Casa de Cultura Salvador de Madariaga. A súa integración no Agadic, sobre todo pois a increíble reducción de persoal dende o ano 16, pois supuxo na práctica pois un esmorecemento moi importante deste importantísimo centro. O CEGAI, segundo os seus estatutos, é a institución responsable dende a Administración Autonómica da programación de proxeccións, exposicións, conferencias, publicación, etc., co fin de proporcionar un maior coñecemento das artes da imaxe. Pero, sobre todo, é a institución responsable da recuperación, catalogación, custodia e difusión das producións e obras do patrimonio audiovisual e fotográfico galego. Nestes anos de historia do Centro Galego das Artes de Imaxe xogou un papel moi importante vinculado a Compostela. Ali se restauraron moitas películas vinculadas a, como por exemplo a casa original da Casa da Troia, e moitas máis, moitísimas fotografías de moitos desos estudos aos que se refería Navia.
Nos queremos que siga así, que sexa un centro de referencia da memoria visual de Galicia e un centro de referencia do sector audiovisual galego. E para iso reivindicamos o Grupo Socialista de Compostela que hai que dotalo de recursos materiais e de recursos humanos para que non se converta nun organismo decorativo. Sabemos que seguirá 20 anos máis en Coruña, pero iso non exime do cumprimento das súas funcións para con Santiago e co resto de Galicia e dende logo, con respecto a entendemos que o CEGAI debería de estar vinculado a esta proposta que hoxe imos a aprobar. Consideramos que é necesario urxente poñer en valor todo o noso patrimonio fotográfico e audiovisual, o de Compostela, e por suposto, e por iso necesitamos ese centro de referencia que se encargue de arquivar, investigar e difundir ese patrimonio que, como ben dixo Branca, non se reduce exclusivamente a exhibicións e a exposicións, sino que o patrimonio ten que ver ca súa posta en valor e a súa conservación. E, polo tanto, como dixen ao principio, entendemos que a nosa obriga neste caso é apoiar esta proposición e comprometémonos dende o Concello e dende a Concellería de Acción Cultural a realizar as xestións oportunas para que ese centro sexa unha realidade. Moitas gracias. Moitas grazas, doña Mercedes. Abrimos o segundo turno, doña Navia. Sí, nada máis que agradecer o apoio de todas as forzas a esta proposición e tamén todas as achegas feitas que me parecen todas positivas e moi interesantes. O tema da puntualización sobre a emenda, pois sí, efectivamente, falei moi rápido, obviamente non facía referencia só ao nome, senón tamén un pouco ao contido deste centro. E nada, simplemente dicir iso, que grazas polo apoio e que non teño ninguna dúbida de que este centro, de que a creación deste centro será pois un paso adiante en sermos referentes da posta en valor do noso patrimonio de fotografía e imaxe, nada máis. Desean intervir os restantes grupos? Non, entendo que, polo tanto, procede a votación, e que se anunciou... Hai unha emenda transaccional do BNG, entendo que esa é pasada co Partido Popular. Entendo que en ese sentido, se acepta o Partido Popular, está se retirando a súa emenda ou denegando o BNG a súa tramitación, entonces vota esa emenda transaccional. Entendo que por unanimidade. Unanimidade? Sí, pois moitas grazas. Pasamos entón ao punto seguinte, que é a proposición do Grupo Municipal do BNG para realizar un plan para impulsar o comercio de proximidade compostelán. Quen vai intervir? Doña Goretti. Moi ben. Ben, pois do que se trata nesta proposición é de, polo menos, poñer en riba da mesa algunhas ideas para facer ese plan necesario, urxente, o comercio de proximidade que sabemos que en Compostela está pasando unha situación moi difícil, non? Desde a crise económica, pero con perda de traballos, de experimentos, precariedade laboral, peches continuos, a verdade é que nunha situación de moi difícil sostemento. Entón, do que se trata é de, recoñecendo, como supoño que todos os grupos que estamos aquí sabemos que este non é só un problema económico, é certo que é un problema económico porque xera emprego, xera dinamización económica no noso concello, e tamén un problema social, que desapareza ese pequeno comercio de proximidade significa pois que haxa problemáticas que teñen que ver, que están vinculadas á veciñanza, á seguranza, ao benestar, á convivencia, á identidade, a un modelo de identidade que non é particular, que non é propio, e, por tanto, é que podemos facer desde a administración municipal. Eu creo que a administración municipal ten que ser unha facilitadora de que, polo menos, haxa promoción do que é o comercio de proximidade e do que pode presentar, do que pode dar. Polo menos ten que haber unha serie de actividades de apoio, unha serie de actividades que fagan posible que a xente decida mercar nese comercio. Ten que buscar alternativas para aparcamento, que é un dos graves problemas que absolutamente todas as asociacións de comerciantes poñen en riba da mesa, buscando ser facilitador deso, e actividades de conciliación, actividades que permitan tamén que nenos e nenas poidan ficar
facendo determinado tipo de actividades mentres nais e pais acoden ao comercio de proximidade a facer as súas compras. Daquela nós, como vistes no que é a proposta de resolución, facemos unha resolución moi xeral, de tal maneira que o Goberno poida decidir como quere facer. O que nos interesa é que se faga ese plan e que teña sostemento no tempo, que non sexa única exclusivamente agora unha campaña de sensibilización para o Nadal e que logo a esquezamos, senón que eso sexa esa primeira campaña piloto, pero que logo lle teña continuidade, de tal maneira que se puidésemos ofrecer todos os sábados ou todos os festivos do ano ese servizo de conciliación sería magnífico. Creo que hai que comezar por algo, comezar agora aproveitando que ven a campaña do Nadal, e facemos referencia aí a unha campaña que no seu día, polo menos polo que nos falamos coas asociacións de comerciantes, foi moi ben valorada, unha campaña que no seu día levaba a Concellaría de Promoción Económica que estaba ao seu cargo Xosé Manuel Iglesias, facendo ese dentro desa campaña enorme de Compostela Capital de Compras, ese catálogo de regalar custa pouco, editando unha serie de exemplares onde se poñía de manifesto aquel produto seleccionado polas tendas, a respecto de dicir, isto é o que nós, de maneira especial, que che podemos dar, facíase un reparto masivo dese catálogo, pero iso ia acompañado de actividades, ia acompañado de premios, ia acompañando de animación nas rúas, e, sobre todo, o máis importante é ir acompañando de actividades de conciliación. Nos poñamos aí como referencia por ser municipal o Centro Sociocultural do Ensanche, pero a ninguén se lle escapa que igual hai sitios que poden ser magníficos para facer este servizo, que habería que, por suposto, chegar a un acordo con eles, como o Instituto Rosalía de Castro, que está xusto nesa intersección entre o Ensanche e a Zona Bella. Pódense buscar, eu creo que hai espazos suficientes ao longo do Concello para que fagan. Para nós, xa digo, o máis importante sería que esta campaña tivese continuidade, que se comezase agora, aínda que é certo que estamos a finais de outubro, creo que, desde logo, para iniciarse, aínda que sexa con pequenas cousas, pode ser para este Nadal, podería facerse de maneira perfecta, e logo buscar cal é a maneira de lle dar continuidade ao longo de todo o ano, xa dicimos, sobre todo, traballando nalgo que xa poñemos aquí sempre en riba da mesa, que é o tema de buscar fórmulas para o aparcamento e non perder de vista esa necesidade do aparcamento do campus, de buscar esas posibilidades de aparcamento tamén negociando cos aparcamentos privados, buscar fórmulas que desde logo fagan factível que a xente pare, pero tan importante como iso é os servizos de conciliación que se poidan ofrecer. Entón xa digo que está redactada en plan o suficientemente amplo como para que o Goberno lle dea a súa impronta, pero entendendo na exposición de motivos que hai unha serie de cuestións que se teñen en conta para aproveitar de maneira inmediata. Non creemos que non pode esperar máis facer un plan de choque para revitalizar e impulsar o comercio de proximidade de Compostela. Moitas grazas, doña Goretti, doña Marta Lois, polo grupo de Compostela Verde. Sí, moi boa tarde, compañeros e compañeras da corporación. Ben, en relación á proposición do grupo do BNG para realizar un plan para impulsar o comercio de proximidade, adianto que o grupo de Compostela Aberta vai a votar a favor e realmente como grupo tamén coincidimos e compartimos moitas dos argumentos da exposición de motivos, así como a proposta de levar a cabo algunha política pública con carácter máis focalizado e específico para impulsar a necesidade de revitalizar o comercio de proximidade, un plan que non se restrinxa, como ben decía agora a compañera Goretti, ao Nadal, sino que pudese ter continuidade no tempo acompañada de servicios de conciliación e mesmo de servicios de parking. Eu creo que na diagnose posiblemente coincidiremos o conxunto dos grupos, simplemente gustaríame engadir un marco tamén de análise ou de explicación tamén desta situación. Eu creo que é unha situación que nos preocupa o conxunto da corporación, pero tamén os veciños e veciñas que ven que cada día van pechando estes comercios tan necesarios e básicos para a vida cotiá. Refírome que en este sentido creo que estes últimos anos tamén se deron pasos. Creo que o Grupo de Compostela Aberta na área de promoción económica e comercio tamén apostou por desenvolver campañas que acompañasen e protexesen ese pequeno comercio. Se deu continuidade e se incrementou mesmo a cantidade da convocatoria de axudas, en este caso para as asociacións
de comerciantes que son os actores clave e mediadores que mellor coñecen tamén as necesidades e eivas. Tamén se apostou por descentralizar e tamén fixemos nos últimos anos, como ben sabedes, unha campaña para poñer en valor os comercios emblemáticos co apoio dos grupos. Considero aquí tamén aproveito para solicitar no marco tamén destas necesidades que se continúe con elas ou se transformen, pero poñendo en valor os comercios emblemáticos. Chegado a este punto, a pregunta de fondo para Compostela Aberta tamén é a cidade que queremos tamén dende este punto de vista e está ligado a un debate necesario sobre outros espacios comerciais de gran volumen como pode ser a polígono da Sionlla que traballan indirectamente en contra moitas veces dos comercios de proximidade na medida en que ali non fagamos unha aposta responsable e sustantiva por a industrialización en maior medida que a instalación de grandes superficies comerciais que tamén están dañando indirectamente o pequeno comercio, non? Sei que eso tamén é unha aposta do goberno municipal, pero eu insisto que cando falamos de comercio de proximidade hai que poñer en perspectiva se estamos apostando ao mesmo tempo por esa proliferación ou deixando facer. Creo que hai momentos que se está deixando facer e hai que tomar medidas urxentes. Do mesmo xeito, e aproveito para metelo aquí, diríxome tamén ao compañeiro Sindo, con respecto ao comercio banalizado, que tamén erosiona e tamén restrinxe moito campo de xogo ao comercio de proximidade. A ver para cando tamén en ese sentido, a maiores desta proposición podemos atopar unha ordenanza ou unha salida despois do estudo que xa está presentado e publicado sobre a necesidade de limitar ou restringir ese comercio de merchandising turístico que está, digamos, colonizando ou ampliándose por o conxunto da cidade en detrimento desto. En principio, estas son as ideas, reiterar o noso apoio a esas campañas, a esa necesidade de estar en este momento con un sector que o está pasando realmente mal. Moitas gracias, máis nada. Moitas grazas, doña Marta, polo Grupo Municipal Popular, don Alejandro. Gracias, alcalde. El Grupo Popular va a apoyar, sin duda alguna, pues esta iniciativa del BNG, que creemos además que identifica perfectamente tres ejes de actuación. Uno es el de la sensibilización, porque al fin y al cabo el pequeño comercio lo podemos salvar los consumidores, ¿no? Si de alguna manera nos conjuramos o nos sensibilizamos. Identifica también la iniciativa un segundo eje muy importante, que es el de los servicios complementarios, los servicios de conciliación para poder competir, por ejemplo, con las grandes superficies, e identifica un tercer eje fundamental, que es el del aparcamiento, y en ese sentido yo creo que se pueden hacer muchas cosas. Por ejemplo, creo que se debería avanzar en la dotación de aparcamiento express en determinadas zonas de la ciudad, ¿no? Y por supuesto en seguir adelante con ese proyecto que el Grupo Popular dejó encima de la mesa de hace unos años, que es el proyecto del aparcamiento del campus Sur. Hay algunas cuestiones que no se deben hacer, porque a veces en la vida también es muy importante delimitar lo que no se debe hacer. No se debió en su momento de autorizar la construcción de una gran superficie comercial cuando se autorizó hace unos cuantos años. No se debía de haber tampoco previsto, al final afortunadamente no va a ser así, pero ni siquiera se debía haber previsto una serie de aprovechamientos urbanísticos en la estación intermodal. Afortunadamente, ya digo, parece que no va a ser así, y hay algunas otras cuestiones que no se deben hacer, y creo que en esto pues tenemos que hacer todos autocrítica. Y pongo un ejemplo y ya lo dejo anotado. Este ayuntamiento desarrolla a veces campañas de seguridad vial en bicicleta para los niños, y no se le ocurre mejor cosa que confiar la organización de estas jornadas pues a una multinacional del deporte. Hombre, yo creo que no hay necesidad. Es decir, si creemos en el pequeño comercio, pues estas cosas se pueden organizar desde el propio ayuntamiento, o sobre todo dando la oportunidad de participar pues a los pequeños establecimientos, ¿no? Por lo tanto, nosotros vamos a votar a favor, y ojalá con el apoyo municipal pues algún día el pequeño comercio de Santiago pues pueda tener al menos pues el mismo peso que tiene, por ejemplo, pues la hostelería. Nada más, gracias. Vou intervir neste tema. É moi difícil non estar de acordo co que dixo Goretti na súa intervención no diagnóstico. Hai un modelo de ciudad, que é o modelo de cidade europea, que moitos de nós compartimos e defendemos, que é un modelo de cidade compacta, integrada, onde conviven diferentes clases sociales, usos e actividades compartindo un espacio. É un modelo pois moi diferente do modelo de cidade que, por exemplo, se desenvolveu en América.
Dentro dese modelo de cidade, a convivencia de diferentes usos e actividades, comercio, hostelería, é absolutamente fundamental. Sin esas actividades, pois é imposible que se produzca ese espacio de convivencia. Hoxe, ese comercio está sufrindo unha etapa extraordinariamente crítica. Todos nós somos conscientes de que se está vendo amenazado, pero ni siquiera en este momento o problema son as grandes superficies. O problema é a venta online. Esa é a amenaza que hai, que, por certo, en este caso é unha amenaza compartida polas grandes superficies e polo pequeno comercio. Se di que a día de hoxe o 25% do comercio en España é venta online. Temos un problema, porque efectivamente ese comercio paga impostos onde os paga, que normalmente non é no propio país, xenera os postos de traballo que xenera, que normalmente son postos de traballo dun nivel económico baixo, non xenera clase media, por poñer un exemplo, e non construe cidade. Temos esa amenaza e ese problema. Como lle podemos facer frente? Bueno, en primeiro lugar, o comercio ten que poñer en valor os seus propios activos, aqueles elementos que son específicos do pequeno comercio, da proximidade, da calidad, da atención personalizada, de toda unha serie de características que son os valores do pequeno comercio e ten ao mesmo tempo que ser capaz de poñer en marcha iniciativas como os que se acaban de poñer, perdón, que non me puxen o tempo, quítame aí porque senón me estou pasando, como as que acaba de poñer en marcha con Santiago Centro recentemente, con diferentes asociacións nas que se combina a venta online coa atención directa e personalizada. Me parece enormemente positivo. Dito eso, hai temas nos que me gustaría aterrizar un pouco. Para empezar, por último, perdón, Alejandro, os centros comerciales, por tanto, se aprobou por unanimidade, co voto do Partido Popular, do Bloque e do Partido Socialista. Deberá recordarlo, mellor vostede non estaba, pero ese acordo foi por unanimidade partindo dun principio básico, que os actos de licencia son actos reglados. Por tanto, se se presenta unha proposta que cumple a lei, desgraciadamente a corporación, lle guste ou non, ten que tramitala. Segundo tema, que tampouco é menor, o polígono da Sion é un plan sectorial. Que quere decir eso? Que o plan e os seus usos os aprobou o Consello da Xunta e non o Concello. E máis, temos en este momento unha pequena polémica polo tema dos hotéis que vostede coñece, que nós non compartimos, pero que a Xunta si os aprobou porque o plan sectorial que aprobaron eles está dentro da súa competencia. E iso me leva tamén ao terceiro detalle e a doña Marta, que hai dúas cousas que me gustaría dicir. A primeira, hai un plan estratégico, eu teño aquí do Comercio de Compostela, que é plan 2017-2021. No plan que acaba de plantexarnos doña Goretti, en realidad eu non vexo ninguna contradición co plan estratégico polo que eu estuve vendo aquí. E tampouco vexo ninguna contradición coa política que se ve desenvolvendo, que, por certo, a día de hoxe, xusto en ese ámbito, non introducimos ningún tipo de cambio. Se manteñen o mesmo tipo de convocatorias, están ahora mesmo abertas as convocatorias para os locais, se abriron as convocatorias para apoiar as asociacións e estamos mantendo unha política de colaboración, porque o criterio deste goberno é que todo aquilo que se fixo ben debe manterse e mellorarse. E non estamos por cambiar aquelas cousas que nos parezan que se están desenvolvendo ben. Outra cuestión distinta é que estamos ante un reto dunha magnitud que é posible que moitas cousas este dada a capacidade económica e do propio marxen de competencias municipales. É ben certo, e eu participo desa opinión, que o Concello ten competencias e ten incumbencias. E que nos incumbe todo o que afecta aos nosos veciños. E de Comillón non é na nosa competencia. Acabamos de aprobar non hai moito, ou imos aprobar máis tarde un tema sobre o xuzgado de violencia de xénero. É evidente que non hai competencia municipal. Nós estamos aí incidindo, presionando, traballando e imos a facelo. Eu teño algunha dúbida con relación á proposta de resolución que non fai referencia o compromiso que hai que ter, que o compartimos absolutamente, e ademais que me alegra ver que sexa un compromiso e un interés compartido por toda a población. Desde logo nos compartimos que o Concello ten responsabilidade e ten que implicarse.
entendemos que ten que participar dunha maneira planificada e realista apoiando o comercio de proximidade, que temos que buscar interrelacións positivas entre o comercio e, por exemplo, o turismo, por poñer un exemplo, ou outro tipo de actividades, etcétera, etcétera. O que dá a impresión dun plan é que o que nos está plantexando doña Goretti é facer un plan esnovo. Eu diría, por que non facemos unha revisión do plan estratégico que temos e apostamos por aquelas líneas que vexamos máis productivas? E entón, pois, eu non sei se vale a pena facer unha emenda in voce ou simplemente o aprobamos tal como está, entendendo todos que en realidad, porque eu creo que non sería positivo que saliéramos daqui dicindo, ímos a encargar outro estudio, outro plan. Eu creo que sería máis realista decir, dentro desas líneas que xa temos marcadas, vamos a facer unha revisión do que vai ben e do que non vai tan ben, imos a aportar a todo aquilo que nos vaya a facer falta e entre todos imos a traballar para impulsar esta línea de acción. Si eso o interpretamos así, para a nosa parte votamos a favor e sin ningún problema. E máis nada pola miña parte, doña Goretti, ten vostede a palabra. Ben, pois sobre esta última cuestión, desde logo nada máis lonxe da nosa intención que falar de facer un novo plan. Creo que moitas veces facemos plans e plans e plans uns sobre outros e tal. Non. A idea é que se faga, podíase poñer aí, inicialmente tiñámoslo posto aí, un plan de choque, quer dicir que se comece xa a facer este tipo de actividades, algunhas delas que son de continuidade, de liñas que se facían, outras é intentar afondar nelas. Nos fixemos, presentamos esta proposta antes de registrala a Asociación de Comerciantes e falamos a nivel particular con outros. E todo o mundo insistía en que había medidas positivas que se levaran nos últimos tempos, que estaban ben e que se debían seguir desenvolvendo, pero insistían sobre todo en dúas que son as que eu creo nas que os concellos se debe esforzar máis, que é o tema do aparcamento e o tema dos servizos de conciliación. Neses dous temas, probablemente campañas de sensibilización, de difusión, de promoción están, hai que continuar con elas, pero sobre todo o tema de buscar unha solución a dotar de prazas de aparcadoiro para aquela xente que queira comprar non Sanche ou na zona bella, e o tema da conciliación eran os dous puntos en que decían é moito máis necesario. Entón, por suposto, eu creo que pode quedar en riba da mesa agradecendo o apoio de todos os grupos, que non se trata dun novo plan, que nos vale o plan que está, pero o único é mirar sobre ese plan en que cuestións podemos incidir máis, podemos apostar máis e sobre todo que isto teña continuidade no tempo, que se comece xa. Isto é un pouco que se decía, e na medida do posible que se incremente o investimento económico que se dedica a él. Moitas grazas. Entendemos que polos grupos queren intervir, con vostede aberta, entendo que doña Marta dixo que non, don Alejandro quere intervir. Para dejar constancia que están las hemerotecas para acreditar la oposición en su momento del Grupo Popular al proyecto de un determinado centro comercial en Santiago, simplemente eso. Bueno, entón me toca a min. Eu non sei o que están nas hemerotecas, pero sei o que votaron no pleno. Non. Entón, pero que no pleno eso se aprobou, o plan parcial se aprobou en 2005. Entón, pois no 2007 e 2011 hai muda e remuda, pero no 2005 incluso destacados membros do Partido Popular formaban parte da Xunta de Compensación dese polígono. Algún deles, bueno, da igual, non seguimos no tema. Aquí se votou a favor e foi por unanimidade. Eu me gustaría dicirle simplemente unha breve cousa a doña Goretti. Nos imos a votar a favor, por suposto, tal como dixen antes, pero é moi importante que en isto nos responsabilicemos todos. O primeiro, o propio comercio. É dicir, por exemplo, o que vostede me plantexa aquí é o aparcamento e os servicios de conciliación. Nos imos a apoiar o pequeno comercio en eso e en todo o que os estamos apoiando xa. Nos imos a seguir mantendo esa línea e o gallá poidamos incrementar a dotación presupostaria. Pero tamén é moi importante o que eles estén dispostos a facer. É dicir, a dar pasos e a cambiar, porque hoxe temos que ter en conta unha realidade. Vivimos nunha sociedade onde o único permanente é o cambio. Ou nos adaptamos nós ao cambio da sociedade ou quedamos fora de xogo. E iso nos pasa aos políticos, aos comerciantes, nos pasa a todos. E segundo, tradicionalmente, cando se fala coas asociacións, sempre nos poñen os deberes a nós. E digo, bueno,
primeiro hai que tamén que facer os deberes vos, e nós vamos a ver que deberes podemos facer. Con relación ao tema do aparcamento, o problema non é tanto a dotación de plazas de aparcamento, que Santiago é unha das cidades de España con máis dotación de plazas de aparcamento. O problema é quen paga o aparcamento. Ese é o pequeno detalle sin importancia, pero que ao final é o que está condicionando moitas decisións. Por a miña parte, máis nada, votamos a favor e o gallá entre todos pois consigamos sacar todo isto adiante. Unanimidade, sí. Pasamos a continuación con o punto número 9, que é a proposta do Partido Popular para sobre a elaboración dun plan municipal integral contra os ruidos nocturnos. Aquí se quedou por seguro que intervén don Alejandro, xa casi non pregunto. Gracias, alcalde. Agradezco que reconozca mi compromiso contra el ruido nocturno. Bueno, hay un par de enmiendas presentadas, hay una de Compostela Berta, bueno, que no vamos a aceptar porque plantea cuestiones que ya están incluidas en nuestra proposición y excluye otras, de tal manera que reduce el alcance de nuestra iniciativa, y por otra parte, y sin ánimo de polemizar, de alguna manera blanquea pues todo el proceso de desmantelamiento de protección normativa frente al ruido de la etapa del anterior gobierno de Compostela Berta. Y después hay otra enmienda del Grupo Socialista, bueno, que lo que plantea es reducir la parte resolutiva pues a la elaboración de un plan sin más. Estuvimos tentados de aceptarla, pero tampoco la vamos a aceptar porque en realidad lo que nosotros sometemos a la consideración del Pleno no es tanto un plan como pues un conjunto de medidas concretas, pensadas, repensadas y trabajadas, ¿no? Y creo que sería bueno conocer pues si existe algún tipo de resistencia respecto a cada una de estas medidas o de estas iniciativas. Vuelvo a insistir en algo a lo que ya aludí pues, en la rueda de prensa y a lo que ya aludí pues, en alguna otra intervención en este pleno, y es que no estamos ante un problema más. Normalmente pues, los ciudadanos tienen problemas que son pues, legítimas expectativas incumplidas, pues, una mejora pues, de la red del transporte, una mejora de la red de saneamiento, pero en este caso estamos ante un problema mayor que afecta a los derechos fundamentales de las personas, ¿no? Afecta pues, al derecho a la inviolabilidad acústica del domicilio, afecta al derecho a la salud y afecta pues, al propio derecho a la propiedad, porque las viviendas que están en zonas saturadas pues, son viviendas que están absolutamente desvalorizadas. Por lo tanto, estamos ante un problema mayor, ante uno de los grandes problemas desde el punto de vista de las competencias municipales. Y yo les pediría, pues, como siempre lo hago, pues, que piensen pues, en esa señora del casco histórico, a la que yo conozco, pues, que se tiene que medicar para poder dormir, pues, o a esa chiquilla pues, que vive en el ensanche de Santiago, que tiene con su padre que trasladar el colchón a la cocina pues, 2 o 3 veces a la semana, ¿no? A la vista de esta situación, nosotros hemos trabajado un conjunto de medidas concretas que de lo que tratan es de prevenir el problema, de tratarlo y de aliviar sus consecuencias. Son medidas concretas pues, frente a cualquier alternativa de retórica estéril. Lo que nosotros proponemos es, bueno, pues para empezar, que exista un registro de llamadas a la policía local. Lo que no puede ser es que la gente llame a la policía descuelgue el teléfono, pues de la primera respuesta que pueda dar, enviamos un coche patrulla o no lo enviamos porque no hay efectivos suficientes, y que la llamada se quede ahí, porque es necesario registrarla para conocer la intensidad y la extensión del problema. Lo que proponemos es que se elaboren también encuestas entre los vecinos, porque hay ya muchos vecinos resignados que saben que esas denuncias telefónicas a la policía o esas denuncias escritas a través de quejas diversas, pues al final son estériles y por lo tanto resignados ya no vuelven a plantear ningún tipo de queja, lo cual no quiere decir que la situación que viven sea fácil, y de ahí la necesidad de elaborar pues algún tipo de encuesta. Planteamos también pues la elaboración de un mapa de ruidos que es indispensable para actualizar el decreto de zonas saturadas y para conocer el alcance real del problema. Planteamos también una mejor dotación de los mecanismos de medición del ruido, porque sería importante, por ejemplo, pues que la policía local cuente con sonómetros portátiles y cuente además pues con la formación suficiente pues para que esas mediciones pues no sean de alguna manera impugnadas, de la misma manera que también sería importante pues contar con alguna empresa de medición pues las 24 horas al día. Proponemos un plan específico de inspección y de actuación de la policía. Es bueno o es necesario saber pues por qué la policía actúa o deja de actuar, cuál es el criterio de actuación de la policía. Proponemos un plan específico desde el punto de vista urbanístico, porque claro, ahora pues con las comunicaciones previas o con las declaraciones responsables son muchos los locales que abren y es necesario que lógicamente en estos casos
haya una actuación rápida por parte de los servicios urbanísticos para acreditar o confirmar que la actividad pues, se ajusta a la norma. Proponemos campañas de concienciación que vayan más allá pues, de alguna ensayada por el anterior gobierno. Proponemos revisiones normativas, entre ellas el decreto de zonas saturadas, porque el decreto de zonas saturadas en estos momentos está en el alambre, y proponemos incluso pues, la revisión de algunos peculiares criterios de interpretación de la norma que se aprobaron durante el anterior mandato. Proponemos también un seguimiento de las denuncias y de los expedientes sancionadores, pues para que no vuelva a suceder lo que sucedió en su momento, y no voy a insistir sobre ello. Proponemos una tramitación preferente de aquellos expedientes que tengan que ver con el ruido, porque son expedientes que, como decía al principio, afectan a los derechos fundamentales, y en ese caso pues la ley permite una tramitación preferente si está debidamente motivada, y la motivación, como digo, es la afectación a los derechos fundamentales. Y proponemos alguna cuestión novedosa, al margen también, por supuesto, de alguna línea de ayuda de la que siempre se viene hablando, la insonorización. Proponemos alguna cuestión novedosa, como es el estudio de una posible responsabilidad patrimonial de la Administración en el caso de que se produzcan daños derivados de una inacción de la propia Administración pública, como proponemos también pues, que pueda haber en el futuro, una vez que se elabore el mapa de ruidos, una previsión de bonificaciones fiscales para aquellas viviendas que están en zonas saturadas y que están desvalorizadas. Entendemos que no sería razonable no apoyar estas medidas. Nada más, muchas gracias. Moitas grazas. Abrimos o turno de intervencións. Doña Navia. Sí, grazas. Bueno, sinalar que o Grupo do BNG concorda coa relevancia dos problemas de ruido que temos en Santiago, que vemos que é un dos temas que efectivamente máis preocupan a veciñanza, sobre todo nas zonas máis afectadas, como poden ser a cidade histórica ou en Sanche, ainda que tamén hai outras. Quizáis se trata dun plano bastante detallado e específico, quizáis demasiado... digamos, sí, demasiado detallado e específico, son moitas cousas e habería que ver como se levaría a cabo, pero en calquera caso no BNG concordamos en que o tema do ruido é un problema moi serio, un dos maiores problemas en relación ao benestar da veciñanza que o Concello debe enfrontar dunha maneira moi decisiva, sobre todo nas zonas que apuntei, e outras moitas onde moitas persoas, como ben apuntaba o portavoz do Grupo Popular, teñen problemas para descansar e levar unha vida normal, o que atenta tamén contra os dereitos da veciñanza. Quería tamén aproveitar para sinalar que desde o BNG levamos xa moito tempo insistindo na proposta de sacar axudas para a insonorización da zona vella, un dos puntos centrais na problemática do ruido, e é verdade que pouca xente se acolleu a esta liña de axudas, pero aproveito para dicir que cabería sacar unha liña do Consorcio para aumentar a dotación destas axudas e tamén acompañalo dunha campaña informativa para que a veciñanza saiba da súa existencia e a solicite. En definitiva, tamén nos parecían positivas as emendas de Compostela Aberta e o PSOE, pero en calquera caso concordamos en que debemos atallar os problemas do ruido que temos na cidade e por iso anunciamos que o noso voto a esta proposición vai ser favorable. Moitas gracias. Por parte de CEA, quen vai intervir? Moi ben, don Jorge. Bueno, nós compartimos o fondo da moción para o noso grupo. É fundamental que en certos ámbitos da cidade, como ser a cidade histórica, pero tamén no Sanche, o dereito a descansar é imprescindible e necesario. Entendemos tamén que as normativas hai que cumplilas e que é necesario ter un certo control e unha planificación moi clara. Pero cando falamos do ruido, creemos que hai que empezar polo principio, facéndose mapa de ruidos, destinando os fondos que no orzamento de 2019 creo que estaban previstos con 30.000 euros, ese orzamento non aprobado, con 30.000 euros para facer ese mapa do ruido, no que se teña en conta pois, o ruido que se produce pola hostelería nocturna, pola xente que se move pola cidade pola noite, tamén pola recollida de basuras nocturna, por exemplo, ou polo tráfico, que contemple cales son esos focos de ruido para poder, en función deso, modificar as ordenanzas, as zonas saturadas que poda haber. Por lo tanto, eso era o que propoñíamos na nosa emenda. Primeiro, mapa de ruidos. Segundo, revisión das normativas municipais en función dos resultados de dito estudio, que nos parece que é o máis correcto. A partir de aí, seguir tamén con campañas de concienciación, como a que xa estivo de Fala Baixiño. Creemos que sin educación para que as persoas, cando volven a súa casa ou cando saen a fumar fora dos locais, para manter ese nivel baixo de ruido, non poderíamos conseguir nada, e é un tema fundamental a concienciación. E a partir de aí, creemos que hai que
para facer o control, dotar con millores recursos. Nos estamos de acordo en que se podan instalar sonómetros, que se podan ter equipos para no momento controlar, porque o que sí queremos é que se faga unha normativa que se cumpla, porque é fundamental o descanso. Tamén coincidimos en temas como elaborar un plan específico de control, tanto de disciplina urbanístico como policial. Creo que o do registro de chamadas é importante. Houve casos en que ese registro de chamadas deixaba en evidencia que había unhas molestias moi graves. Noutros tamén hai casos nos que a veces non se é tan efectivo nas denuncias e que o control é diferente. Por lo tanto, entendemos que é necesario ese registro e un seguimento das mesmas. E, basicamente, reforzar as liñas e axudas para insonorizar. Os programas de cambio de carpinterías na cidade histórica están en marcha desde fai moitísimos anos cun 50% de dotación. Nos intentamos difundilos ao máximo, pero creo que todo o que se faga é necesario. Por lo tanto, creemos que para a convivencia é imprescindible atallar os focos de ruido. E os focos de ruido moitas veces se ten criminalizado no anterior mandato a que únicamente proviña dos concertos. E non era así. Nós sempre dixemos que na convivencia na cidade histórica pois hai que entender que vivimos nunha cidade na que a cultura é fundamental, pode haber concertos en vivo e sin que eso afecte ao ruido ou ao descanso da veciñanza. Por lo tanto, creemos que é posible compatibilizar as dúas cousas. Que a nosa cidade siga sendo unha cidade viva culturalmente, que siga habendo actividade cultural e, ademais, entendemos que é imprescindible, sobre todo na cidade histórica, fixar e manter os residentes. Por lo tanto, nós tíamos moi claro que moitas das medidas que aquí se recollen para nós son positivas e o que facíamos era, estructuralas en esa graduación. Hai outras que nos parecen máis discutibles, como, por exemplo, que se di de darlle un trato preferente ás denuncias de ruido, porque eu creo que se aprobamos nesta mesmo pleno que foran preferentes as licencias de actividade para actividades empresariais, que tamén foran preferentes as licencias de obras, e eu que teño estado no Departamento de Licencias e Disciplina, todo non pode ser preferente, haberá que ver cales son as actividades e, por tanto, volver a poñer unha preferencia máis, ao final inutiliza o resto das preferencias. Creo que, ademais desa, hai outras que, a día de hoxe non sei se teñen moita base científica ou legal, como pensar que se desvalorizan algunhas propiedades da cidade histórica por problemas de ruido, cando aquí o que vemos é que todo sigue aumentando de precio e, polo tanto, hai certas cousas como a responsabilidade patrimonial polo ruido, con rebaixas no IBI, ou como esa enquisa para ver que xente xa non chama, que nos parecen que igual están demais na enquisa. Por lo tanto, nos parecía que na nosa enmenda racionalizábase un poquinho máis todo, deixábase claro, e o que sí que non compartimos, evidentemente, esas palabras de blanqueo da acción anterior. Na acción anterior o que fixemos foi unhas instruccións moi claras de como había que proceder na inspección. O que intentamos foi regularizar e aclarar con esas instruccións precisamente todo isto, porque compartimos a preocupación de que na cidade histórica en concreto, pero tamén no Ensanche, que sufren esos problemas de ruido, que sobre todo aí veñen máis da rúa que dos locais, é necesario poder descansar e, polo tanto, queremos que unha acción coordinada para que poda seguir existindo esa actividade cultural, pero con control de ruidos é imprescindible e pasa moito máis por medidas de aillamento acústico, de concienciación e non só, como aquí se propón, de preferencia no control, na disciplina e de perseguir os reincidentes, tal e como se fala aquí. Estamos de acordo que hai que ter un maior control, pero complementado con accións tamén de mellora de acondicionamento acústico, de campañas de concienciación e tamén de estudiar o ruido no seu conxunto en toda a nosa cidade. Moitas grazas. Teniendo unha segunda intervención. Gonzalo Muñoz. Hola, boa tarde, alcalde, compañeiros de corporación. Este goberno local é moi consciente desta problemática que existe actualmente en materia de ruidos en determinados puntos da nosa cidade. Dende a nosa asunción foron varias as distintas xuntanzas que temos feitos cas veciñas, cos veciños, para tratar de paliar esta problemática.
na que xa lles informamos que este goberno pois, pretende cumprir pois, ca ordenanza municipal de ruídos, axeitando, obviamente, pois, os efectivos que temos para este fin. Pois, podemos falar dese control dos locais, do seu aforo, non permitir pois, a venda de alcohol. Lle importaría chegarse un poquillo máis, porque senón... Non permitir pois, a venda de alcohol a menores de idade, utilización da rúa para o consumo de bebidas alcohólicas, outro tipo pois, de actos incívicos ou incluso vandálicos que lamentablemente pois, están a acontecer na nosa cidade a cuentagotas, eso sí, pero a nosa responsabilidade polo menos é tentar que non haxa ningún, non? Dende a Concellería de Mobilidade e Seguridade Cidadán pois estamos traballando o máis dilixente posible dentro do marco legal actual para actuar contra esas queixas de veciños en materia de ruídos. Decía, pois, na exposición de motivos o compañeiro do Partido Popular, Alejandro Brunete, desa inacción ou falta de insensibilidade por parte dos poderes públicos, o cal, aí, obviamente, non estamos de acordo, porque xa no que vai de ano, pois estánse a tramitar máis de 200 expedientes de ruídos, tanto polo noso departamento como por parte da empresa, e deles pois máis do 60% pois xa teñen asociada pois algún tipo de sanción. A pesares pois disto, a corporación local tamén ten que ser consciente da capacidade pois que neste momento pois temos por parte dos efectivos da Policía Local para actuar en algúns casos. Temos unha falta, como decía, deses efectivos que en determinados momentos, así o digo, vense superados pola demanda de actuación en pisos locais ou na propia rúa, non? Nós, o Grupo Municipal Socialista, presentamos unha emenda a esta proposición, xa que sí que estamos de acordo en que se ten que realizar non mellor ese plan municipal integral, pero sí un programa municipal pois, contra os ruídos nocturnos e outras condutas asociadas, e que estamos de acordo en algunhas das propostas que aí iban, pero nos parece que non é axeitado que coa aprobación o mellor desta proposición se concreten pois, as iniciativas a seguir antes da elaboración dese programa, non? Ademais, pois temos unha ordenanza municipal, creemos que todo é mellorable, obviamente, pero é bastante completa, donde esa ordenanza municipal reguladora de emisións e recepcións de ruídos establece no seu artigo 75 que a acción en materia de contaminación acústica tense que concretar. Daí falábamos dese programa xeral de actuacións baseado en principios e criterios como a prevención, corrección, mellora, a información e a concienciación. Pero ainda máis salientable é que nesa propia ordenancia se establece que o Concello deberá ter un programa de auditoría interna bianual como método de seguimento a esa serie de programa de actuacións, algo que ata o de agora, e dende que está aprobada esta ordenanza, non se fixo, non? Este grupo de goberno comprométese a que se vai a cumprir o máximo posible o que dice a ordenanza que acabo de citar, en concreto tamén esa elaboración desa auditoría, pero tamén invitamos os distintos grupos municipais para poder participar nese proceso de valoración dese programa que decía, que acheguen as iniciativas que consideren oportunas e analizándoas conxuntamente a súa idoneidade para a consecución destes obxectivos que se establezan en materia, sobre todo de ruidos nocturnos, non? Moitas grazas. Don Alejandro. Gracias, alcalde. La verdad, señor Muñoz, es que no ha dado usted ni una sola razón para no apoyar todas y cada una de las concretas medidas que hemos planteado, ¿no? Usted ha hecho un ejercicio de un buenismo retórico y estéril frente al que nosotros oponemos un trabajo cierto y útil. Y por lo que se refiere a usted, señor Duarte, yo prefiero dedicarle mi indiferencia cariñosa a mi atención rigurosa, porque claro, si le escucho este discurso fingidamente sensible contra el ruido nocturno y pienso lo que hicieron durante 4 años, tan solo un ejemplo, decía el señor Duarte, que había que controlar los focos ruidosos en la calle. Hace no muchos meses adoptaron una decisión absolutamente bárbara, que fue la de duplicar el aforo de las discotecas. Esto es,
en determinadas calles de Santiago la gente sufre porque a las 6 de la mañana las discotecas pues evacúan a todo el público que tienen, y hay discotecas pues que evacúan a 400 personas y la vida, pues no, es decir, el descanso de los vecinos es invivible. Y a sabiendas de que esto sucedía, pues el gobierno municipal decidió duplicar los aforos. Entonces, claro, uno lo escucha y, en fin, es como para indignarse. Nada más, muchas gracias. Ben, segundo turno de intervencións. Polo Bloque Nacionalista Galego van a intervir? Non. Por Compostela Aberta, señor Duarte. Bueno, nós, como non concordamos con todo, ímonos a abster, pero gustaríame aclarar unha cousa acerca da ordenanza de ocupación. Durante o mandato anterior houve que facer algún estudio acústico máis concreto no entorno de a Praza de San Paio, en concreto. Dentro dese estudio que se estableceu para ese ámbito, voulle decir algo que posiblemente lle sorprenda, pero que a xente que pola noite o sufre o ten claro. Cando había colas para entrar nos locais era o maior pico de ruido nocturno. O sea, había unha denuncia por parte dun local de apartamentos turísticos que decía que había ruido na praza. Bueno, os picos de maior ruido nocturno era aquel momento no que había xente esperando para entrar nos locais. No noso incremento de ocupación, que vostede di como incremento de ocupación, o único que se fai é copiar unha ordenanza que, por certo, está feita en Madrid con o goberno do PP, no cal se regulariza o aforo dos locais, e o que se di é que o aforo dos locais será aquel que permita a evacuación segura sin producir riscos. Por lo tanto, o único que se fai é algo que ten toda a coherencia e que, ademais, non incrementa o ruido, porque o ruido, como decía, moitas veces prodúcese, ou a maioría das veces, cando a xente está na rúa, moitas veces facendo cola para entrar, que é un dos momentos de maior ruido, cando a xente sale a fumar e cando a veces sale conjuntamente. Pero non podemos decir que un maior aforo de maior ruido porque sí, sino que o problema é cando a xente non está concienciada e realmente non hai esa cautela ou esa concienciación para manter un nivel de voz asitado. Nós o que sí creemos que é imprescindible é facer un mapa de ruido que estude todas as causas e que busque como viabilizar medidas, porque de falar e de tomar todas solo medidas disciplinarias, por así decirlo, non o imos resolver. Hai que compatibilizar as dúas medidas e por aí va a nosa proposta. Mapa de ruido, coñecer cal é a casuística moi claramente, porque xa lle digo, o tema do ruido das colas de xente esperando nos locais para nós foi algo sintomático e que realmente nos abriu os ollos en moitos temas, e creo que por todo eso coincidimos no fondo, pero hai algunhas desas medidas que propoñen que entendemos que ahora mismo non proceden e, por lo tanto, anunciamos a nosa atención. Señor Guiños, cando vostede queira. Señor Brunete, penso que non foi unha exposición de buenismo, porque realmente o que dixemos é que realmente sí que se están facendo cousas, aí o amosamos cos distintos números e distintas inspeccións, e realmente sí que estamos asumindo ese compromiso de facer cumprir esta ordenanza, esta normativa, así como tamén mostramos, así o dixemos, ese apoio a algunha das medidas que vostede sí que levaba na súa proposición, pero obviamente hai algunhas delas onde realmente non podemos asumir esa responsabilidade patrimonial ou outras certas cousas. Por iso, dai que o noso posicionamento, obviamente, sempre moi preocupados cas veciñas, cos veciños, porque realmente sabemos o que está a acontecer, e realmente tamén sabemos que non é solamente cuestión de ruido nocturno, porque nesta ordenanza, ademais, se cubre todo tipo de ruidos e certo tipo de actuacións. Por iso, é o que decimos, imos facer cumplir dentro do máximo que poidamos a nosa ordenanza, de aí que por non poder cumprir certas cousas, asumir certos compromisos na súa proposición, dai noso voto de abstención. Moitas grazas, señor Muñoz. Bueno, é un pouco sorprendente aquí a elaboración do mapa de ruidos. Aquí se fixeron, e penso que non se actualizou nunca, desde que se fixo ese, pero non actualizou nin o goberno de CA, nin o goberno do Partido Popular. É dicir, e efectivamente, eu creo
que as zonas saturadas, que se fixera daquela o decreto de zonas saturadas, seguramente a día de hoxe teñen cambiado, porque é normal, zonas que mellor daquela estaban saturados, pechou algún establecimento ou mudou, non se pode abrir ningún novo, en cambio se concentraron en outras zonas. Eu solamente lles vou lembrar unha historia que nos pasou aquí en Santiago. Nos anos 80 se lembrarán que había moitas discotecas nas aforas. Fixemos unha enorme campaña de peche. A verdad que tuvemos un resultado que en aquel momento tuvo algún aspecto complementario, que é que se nos triplicou o número de mortos en accidentes de tráfico. Iso foi un problema que sufrimos. Están aí o que queira mirar as estadísticas nos anos 89, 90, podrá haber unha cousa que nos pasou aí. Todos os temas de convivencia, do modelo de ciudad que temos, no que facemos coincidir e convivir todo no mesmo espacio, ten unha inmensidade de ventaxas, pero tamén ten algúns problemas. Tamén ten algúns problemas de convivencia entre usos e actividades. Bueno, se ordenamos a votación, señor secretario. Sí, señoría. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a elaboración dun plan municipal integral contra os ruidos nocturnos. Non foron aceptadas as emendas de Compostela Berta e de PSDG-PSOE. Votos a favor? Grupo Popular, BNG. Si, votos en contra? Ningún. Abstencións? Compostela Berta, PSOE. Quedaría aprobada a proposición. Pasamos entón á proposición seguinte, que é formulada polo Grupo Municipal do Partido Popular para executar investimentos na cidade en 2019 e 2020. Quen van a intervir? Don Ramón Quiroga. Perfecto, ten vostede a palabra. Boas tardes, compañeros e compañeiras, señor alcalde. Despois dun análise pormenorizado da situación financeira do Concello, en comparativa cos anos anteriores, a conclusión é que grazas aos axustes realizados desde 2011, xunto coa falla de execución posterior, o Concello dispón dunha moi boa situación financeira e con moitas posibilidades para o investimento. Probablemente a mellor da derradeira década e tamén probablemente non se repita en outros moitos anos. O análise é claro e contundente e prova de todo elo e que non deixa lugar a dúbidas son as seguintes magnitudes financeiras. Como consecuencia do catastrazo, os valores catastrais aumentaron de 4.500 a 8.000 millóns de euros na actualidade, é dicir, un aumento de 3.500 millóns de euros. Elo supuxo, ademais dun aumento dunha media de 60% do recibo do IBI para os veciños, aproximadamente de 1.200 euros por contribuinte, un aumento da recaudación para o Concello de 60 millóns de euros. Así, por exemplo, o padrón de IBI urbana no ano 2010 era de 21,4 millóns, xa no 2012 era de 26 millóns, no 2015 liquidáronse 27 millóns e xa no 2018 liquidáronse 36 millóns de euros. O mesmo aconteceu co padrón de impostos de bens inmobles rurais, que pasou de 700.000 euros a 2 millóns de euros. En total, preto de un aumento da recaudación de 60 millóns de euros en estos anos. En puntos porcentuais, desde 2010 a 2019, o padrón do IBI aumentou un 52%. Tamén aumentou, siquera máis, nas liquidacións, que chegou a aumentar un 73% na recaudación. Pero non solamente no imposto de bens inmobles, sino tamén nos impostos directos, que no ano pasado, 2018, liquidouse máis de 3 millóns de euros sobre orzamentado, en impostos indirectos 300.000 euros, un 8% máis, e en tasas liquidáronse 1,2 millóns de euros máis sobre orzamentado, 7% máis. A maiores, o ano pasado, 2018, liquidáronse revisións catastrais por máis de 6 millóns de euros con 7.000 recibos a maiores sobre os 90.000 existentes. En magnitudes de superávit e déficit, 4 anos consecutivos de remanentes de tesorería positivos, preto de 40 millóns de euros. 5 millóns no 15, 8 millóns no 16, 7 millóns no 17 e 17 millóns no 18. 42 millóns nos bancos, segundo o dato da última liquidación, 13 millóns para facer investimentos. En magnitudes de endebendamento, situámonos en mínimos históricos, con 30 millóns de euros. A final de ano serán 25. Se se amortizan os 5 millóns que non se executan de momento, prácticamente en 2 anos teremos débeda cero. Estamos nun proceso de transformación ideolóxica de creadores de débeda a pagadores de débeda. Por outra banda, amortizacións de só 3 millóns de euros moi por debaixo dos 10 millóns habituais en Santiago. En definitiva, unha envidiable e moi boa situación financeira do Concello, sen justificación algunha hasta o momento de necesidades extraordinarias.
Non obstante, parece que esta boa situación non se traslada aos contribuintes, sendo que este e non outro o momento de volver a veciñanza aos esforzos realizados durante a crise. Así non se entende que, podendo asinar un pacto fiscal, non se fixera. Como saben, a Lei 2/2012 de Estabilidade Orzamentaria permite dedicar o superávit a investimentos sostibles. Neste senso, o Concello non pode despreciar esta oportunidade. Como tamén sabe, precisamente o seu líder nacional, Pedro Sánchez Castejón, aprobou recentemente unha nova normativa, Real Decreto Lei 10/2019, que exixe só que se autorice o gasto durante este ano 2019 e se pode executar no 2020. Por lo tanto, parece que lle deberían facer caso ao seu líder nacional. Dos 12,5 millóns de euros que é posible dedicar a investimentos na cidade durante 2019 e 2020, de momento ni un só euro se dedicou a investir. Mais aínda dedicáronse preto de 6 millóns de euros a devolver de xeito anticipado os cartos aos bancos cando o nivel de endeudamento é o máis baixo da historia. Neste senso, cos referidos vos índices comentados, debe de rexeitarse que se continue unha política de adiantar os cartos aos bancos en detrimento dos investimentos necesarios na cidade. Por outra banda, relacionado co anterior, porque o condiciona, é preciso que o Concello, depois de máis de 100 días de xestión, cumpra que a lei pague en prazos autónomos e as empresas, rompendo cunha inercia negativa que se mantén dende hai varios anos. Durante o pasado mandato, a tardanza no pagamento media a proveedores do Concello foi unha constante que se prolongou durante prácticamente os 4 anos. Só ao longo do pasado ano 2018, durante 11 meses, incumprirse a obriga legal de 30 días, chegando no mes de outubro a cadar 87,5 días de demora no pagamento medio de facturas. Se falamos do refuxo de animais de bando, os tempos de pagamento levanse de forma considerable, posto que no mes de xullo alcanzaron os preto de 200 días. O mandato anterior supuxo a falta de cumprimento do período medio de pago a proveedores que se tiña desenvolvido durante o goberno do Partido Popular, que cumpriu de forma escrupulosa o prazo sinalado na lei, transferindo diñeiro en prazo ata chegar no mes de marzo de 2015 a reducir o prazo de pago a 9 días, o máis baixo da historia do Concello. Ca chegada do novo goberno socialista, a esperanza por recuperar a normalidade de xestión dos pagamentos a proveedores está a verse truncada desde o mesmo inicio. No que levamos de ano non se cumpriu unha soa ocasión o PMP, resultando especialmente negativo o último trimestre, disponible con 69 días en xullo, 66 días en xullo e 101 días en agosto, que supón un clamoroso incumprimento da legislación e para as empresas e os autónomos. A vista de todo indicado, o Grupo Popular propón realizar e presentar aos grupos e posteriormente ao Pleno procedente do remanente de superávit un plan de investimentos para a cidade por importe de 5.055.032,54 euros a executar durante os anos 19 e 20, autorizando para iso o gasto durante o ano actual. Poñer en marcha as medidas precisas para reducir o período medio de pago aos proveedores do Concello para cumprir cantantes co prazo de 30 días sinalado na lei. Grazas. ¿Qué? Non quería asegurarme de que rematara, non quería interrumpilo. Abrimos entón o turno de intervencións polo bloque doña Goretti. Ben, eu vou, sobre todo, fundamentalmente, referirme ao que son os dous puntos do acordo, porque na súa intervención Ramón Quiroga introduciu tamén o debate das ordenanzas fiscais, non? E outro tipo de cuestións que creo que teremos tempo de discutir, de debater dentro de pouco tempo. Realmente, eu nos puntos do acordo poría os ao revés, poñer as medidas precisas para reducir o período medio de pagamento a proveedores. Ese foi unha das cuestións máis debatidas no anterior período, no anterior mandato. Eu quero lembrar que aquí mesmo no primeiro pleno ordinario que fixemos despois da Constitución, pois houve un debate tamén a ese respecto, onde emprazamos ao goberno a que se puxera iso e que se rematase, e onde houve ademais unha posición aí discordante do alcalde comentando que vía moi difícil que se puidese cumprir e a concelleira de Facenda dicindo que sí e que ia facer o posible para que así fose. Eu entendo que esa ten que ser unha prioridade do goberno, entendo que iso é fundamental, coincidimos co que pon aí o Partido Popular, que xa o levamos dito máis dunha ocasión. Entendemos que iso necesita un tempo e que agora esperemos que esteamos en tempo de poder cumprir, non sei, vamos, pero desde logo antes de finais de ano que se poida reducir ese período aos 30 días sinalados na lei. Porque iso xa sabemos que ten consecuencias para os pequenos e medianos proveedores que moitas veces non poden recibir en tempo ese pagamento necesario polos servizos que fan, e ten como consecuencia que ao final acabamos facendo de meter o diñeiro de remanentes en amortización de débeda e non en investimentos. E é verdade que ter diñeiro
e dedicar ese diñeiro en vez de a cubrir as necesidades da veciñanza a devolverlle cartos aos bancos, a verdade é que é un auténtico desastre. Eu creo que aquí non creo que haxa ninguén, cando ás veces se di, supoño que foi doloroso tamén cando con anterioridade se presentou esa proposta, porque todo o mundo que quere poder dedicar ese diñeiro realmente a facer obras e a facer investimentos polo ben do conxunto da poboación, dos barrios, de tantísimas necesidades como hai. Así que, en definitiva, nos coincidimos co que pon aquí o Partido Popular, que entendemos que o grupo de goberno é o que quere tamén, supoño que quererá poñer en marcha as medidas e xa estarán en marcha para reducir ese período medio de pagamento a provedores, ponse para cumplir canto antes, eu espero que sexa en breve, que non teñamos que esperar todo un ano para facelo, senón que se poida facer durante este ano. Eu creo que tamén que haxa un plan de investimentos para a cidade que poida ser partillado e presentado polos grupos onde poidamos facer achegas, creo que é lóxico, non que, se o mellor se pretende facer iso, pois que non chegue unha semana antes e xa con un plan fechado, senón que o lóxico é que tamén que iso que se faga pois é sostensível ao conxunto de grupos onde poidamos pois debatelo conxuntamente e ver cales son as prioridades para cada quen. Entón, a min parece ben esta proposta, anuncio xa o voto favorável do Bloque Nacionalista Galego. Moitas grazas, doña Goretti. Señor Noriega, por parte do Grupo de Compostela Aberta. Eu creo que deberamos ser conscientes, sabes, cando falamos de determinadas cuestións da realidade do propio Concello, non? E da estructura municipal ou da casa, como se di aquí. Eu creo que a intervención de Ramón é unha intervención impecable dentro do punto de vista dos datos. Eu creo que a día de hoxe o Concello ten unha saúde financeira moito mellor que a que tiña e ten a posibilidade de planificar políticas públicas e de transferir esa saúde financeira ao conxunto da veciñanza. Eso está claro. Hai unha diminución importante do volumen de endebedamento, hai liquidez, e a pregunta entón é por que non se cumple co período medio de pago a proveedores e porque moitas veces hai dificultades incluso no capítulo de investimentos ou se dan determinadas situacións como a que estamos a vivir agora tamén neste novo mandato, non? El sabe a resposta, o que pasa é que prefire presentar a proposición para pedir que se cumpla. Pon en comparación unha etapa anterior, obviando que a día de hoxe a situación, cando menos no servicio de área económica, a nivel de recursos e a nivel de tramitación do que son os circuitos administrativos da casa, é bastante diferente, non? Nos viñemos arrastrando ese problema. É certo que ao final introducimos cambios na área económica, incluso hubo unha marcha da anterior interventora, hubo a chegada dun novo interventor, unha situación que eu creo que permitía polo menos mirar o horizonte cun certo optimismo para cumplir con ese período medio de pago a proveedores, pero houve situacións que de alguma maneira non facilitaron a normalización dese período medio de pago a proveedores, como foi, en primer lugar, o rexeitamento do orzamento presentado ao inicio de ano polo anterior goberno e o feito de que a día de hoxe o coñecido como orzamento técnico, que eu discrepo da cuestión técnica, pero aprobado orzamento técnico ca facilitación do Partido Popular e do BNG ca súa abstención, tivo o seu período de exposición, co cal eu supoño que a traducción na recuperación do período medio de pago a proveedores tardará uns meses, non? Eu sí que supoño que se vai a normalizar, pero sí que creo que non imos a chegar a tempo, como de alguna maneira insinuou naquel pleno o alcalde Pepe Bugallo, non? O que é certo é que se tiveramos aprobado e non tiveramos non tiveramos de alguma maneira posto por diante os intereses partidarios do período preelectoral, seguramente o período medio de pago a proveedores estaría bastante regularizado, non? A día de hoxe, se hubiéramos contado cunha ferramenta orzamentaria dende inicio do ano 2019. Non foi así. Pero eu agardo que na medida en que hai un novo equipo na área económica, na medida en que se pode ir dotando de recursos a área económica, na medida en que sexamos capaces de arranxar os circuitos, o importante está aí. E o importante é a diminución da débeda, o importante é liquidez, o importante é a posibilidade de facer políticas públicas, non? E iso acaba redundando tarde ou temprano no período medio de pago a proveedores e tamén noutra cuestión de investimentos. E respecto ao período medio de pago a proveedores,
algún día me dirá como conseguiron leválo a 9 días, porque eu creo que aí tamén hai un pouco de política de inxeniería financiera, non? É dicir, todos sabemos, os que de alguma maneira estamos vencellados a administración local, aínda que sexamos, no meu caso, médico de profesión, bueno, sabemos que tamén hai el truco del chino para eso, non? E entón, nin tanto ni tampouco. Eu creo que nin tanto nin tampouco estaría ben recoñecelo. Moitas gracias. Nos que coñecemos os problemas, porque sí que nos gustaría a solución, pero somos conscientes, nos seguimos a facer, imos a adaptarnos en esta iniciativa. Moitas gracias, señor Noriega. Marta Val. Hola, boa tarde a todos e a todas. Evidentemente, primeiro indicar que evidentemente a situación financeira do Concello é boa, a vista está a situación contable derivada da liquidación do orzamento de 2018, pero nunca quero pensar, e incluso hasta persoal da casa que estuvo en postos de responsabilidade técnica e administrativa durante o seu mandato, que agora volve a estar, me din que a situación a nivel estrutural e persoal nunca estuvo tan mal. E a situación é realmente caótica. Co cal, poñámonos en situación, sobre todo, tamén de cara a dicirlle aos cidadáns que non é que estemos recadando por recadar, sino que xa saben que un principio presupuestario e equilibrio orzamentario anual de ingresos e gastos, co cal, todo o que ingreso no ano me ten que valer para gastar e para dotar os servicios e para prestar os servicios básicos que teño que prestar no ano. Polo demais, xa lles anuncio que estuvemos dubidando, e sobre todo estuve dubidando eu sobre si votar a favor ou si absternos neste punto. Un requisito imprescindible, dicir, a proposición debería de ser a inversa. Primeiro, cumpran vostedes o período medio de pago e despois fagan vostedes o modificativo que lle permita elevar a pleno este investimento. Vamos a absternos porque como xa lle vimos reiterando, é prioridade para este goberno cumprir o período medio de pago. Sobre todo, eu son máis aventurada, digo que o temos que cumplir e estamos traballando en intentar cumplir o período medio de pago durante este exercicio orzamentario. Agora ben, non lles engano, se lles digo que a situación que acá nos atopamos, xa saben vostedes que é bastante complicada, non vai ser doado acadar este obxectivo, pero ainda así traballaremos por acodalo durante o mes de novembro. Xa sei que isto queda en rexistros, pero este é o obxectivo e nesto estamos traballando. Dentre as razóns que dificultaron ata agora o cumprimento do período medio de pago, creo que son de sobra coñecido por vostedes. É dicir, o orzamento de 2019 entrou en vigor cando entrou en vigor. Xa saben que había pendentes facturas de gasto de vengado no exercicio 2018 para pagar e facturas conformadas de gasto de exercicio 2019 para pagar. Todo isto tira do período medio de pago. Tamén é verdade que están entrando facturas das que nós non teñamos coñecemento por obrigas contraídas e que non están dotadas orzamentariamente, o que nos obriga a facer dotacións orzamentarias e ralentizar tamén o cumprimento do período medio de pago. Por outro lado, tampouco xa nin lles volvo a mencionar a situación de multitude de prestacións que están sen contrato e que, complexizan moito a tramitación de cada unha das facturas co circuito destinado ao seu recoñecemento extrajudicial que, vai a intervención, volve a intervención, de intervención a centro xestor e intervención xunta de goberno. É realmente complicado. Aínda así, estamos traballando por cumplir o período medio de pago e por cumplilo agora e resolver os problemas estruturais e de medios que, de algún modo, dificultan o seu cumprimento. Vimos reiterando que o problema é esencialmente, eu comparto co señor Noriega, un problema estrutural e un problema de medios. É dicir, a situación de 2012 coido que era bastante diferente a situación que se encontraron incluso o propio grupo de goberno de Compostela Aberta e coa que me encontrei eu, ni máis ni menos, coa que nos encontramos nós. Un problema estrutural, porque é necesario establecer unha estrutura xerárquica de simplificación de centros xestores nas que se identifiquen uns técnicos superiores que centralicen toda a xestión e se responsabilicen dos expedientes de gasto desde o punto de vista técnico. Nesa labor estamos traballando, pero ser un problema estrutural non é imposible resolverlo neste tempo que levamos de goberno e cun mes de agosto prácticamente paralizado.
Un problema estrutural porque, xa moi lles digo, é necesario regularizar a situación contractual de todo o Concello, non só dos contratos que afectan á ciudadanía, sino tamén dos contratos de réxime interno que, de algún modo, ralentizan toda a situación, o cumprimento do período medio de pago. É un problema de medios porque, bueno, a situación, o sistema existente de cara á conformación de facturas é de todo menos, está de todo menos informatizado, é dicir, é absolutamente decimonónico. En este sentido, xa lle dimos instruccións á empresa que está levando a cabo a solución de administración electrónica para que sexa unha prioridade durante este ano digitalizar todo o que é a tramitación electrónica das facturas e tamén do contrato menor. Mentres non se solucionen estes problemas estruturales, estes problemas de medios, que xa lles digo que a solución virá máis pronto que tarde, o único que nos queda é o que estamos facendo, estar en riba de cada unha das facturas, de cada un dos centros xestores e da intervención para que isto sea unha prioridade no traballo de toda a corporación, de todo o equipo técnico do Concello. Bueno, grazas, doña Marta Val. Eu, con todo, confío en que tuvera razón o optimismo de Marta Val e non o pragmatismo que tradicionalmente teño eu. Por favor, don Ramón. Ten o seu segundo turno. Bueno, agradezo a intervención da voceira do BNG e do voceiro de Compostela Aberta. Creo que todos estamos de acordo en que é necesario facer ese investimento na cidade. Creo que con un superávit de 17 millóns de euros, 12 que se poden adicar a investimentos, que se perdan todos os investimentos na cidade e que ahora teñamos 5 millóns de euros depois de pagar 6 millóns aos bancos e 2 en facturas e daqui a final de ano, incluso con unha nova norma que acaba de aprobar o presidente do goberno que permite que a execución se poda facer no ano 2020 e vayamos a perder 5 millóns de euros en investimentos na cidade, pois é bastante injustificable. Incluso digo con unha nova norma que permite, que aprobou o seu líder nacional e permite facer os investimentos durante o ano 2020 e só hai que facer a autorización do gasto. Non hai nin que executalos en 2019. Por lo tanto, non entendemos que este investimento se vaya a perder para a cidade. En canto que dice a compañeira, pois evidentemente eu entendo todas as situacións, doulle ánimos, pero que saiba que ten os deberes en riba da mesa e que ten que facelos, e que levamos xa 100 días de goberno e que todas as justificacións son válidas, pero que non é válido e que o que non pode entender o Grupo Popular, non entende Compostela Aberta, non entende BNG, non entenden os cidadáns, e que vostedes se vayan a abstener nunha proposición que pretende que se faga un investimento de 5 millóns de euros na cidade e que se cumpra a lei, que se cumpra o período de pago a proveedores. Non entendemos como se poden facer unha abstención. Quero recordar que o Grupo Popular no ano 2014 e no ano 2015, con unha situación bastante complicada, si cumplía o período medio de pago a proveedores e fixo 2 plans de investimentos sostibles de 1,2 millóns de euros no 2014 e de 2,5 millóns de euros no 2015. Por último, como decía o señor Noriega, sí é certo que nos pagamos en 9 días, no mes de marzo, como fixemos? Pois pagando as facturas, evidentemente, pero que non solamente fixemos en marzo, que en setembro do 14, 26 días, en outubro 16, en novembro 19, en decembro 12 días, en xaneiro 15, en febreiro 21, en abril 15 días. Por lo tanto, non se cumpríamos o período medio de pago a proveedores. Grazas. Turno de intervencións, doña Goretti. Sí, a ver, eu creo que todas as persoas que estamos aquí somos conscientes da complexidade da situación e de que un problema estrutural sobre o que levamos falado moito non se vai resolver en 2 días. É evidente que hai problemas relacionados, claro, o primeiro que habría que decir, aí xa non estaríamos tan de acordo, pois claro, que significou a taxa de reposición, que significou para a administración pública, que significou para os servizos públicos deste país e que temos pois moito menos persoal do que tiñamos hai anos. Fundamentalmente tamén o tema da multitude de centros de gasto, aquí
isto é unha loucura, non? Hai que poñer orde a ese tipo de cuestións. Creo que non se soluciona co tema de cambiar un funcionario por outro, senón que isto é un problema moito máis complexo, onde os circuitos, a falta de persoal e a falta de comunicación entre departamentos. Eu creo que ese tamén é un problema grave dos que están en riba da mesa. Como creo que están máis ou menos detectados, eu sei que iso que se vai tardar un tempo en que iso se poña ao día, pero que parece, vamos, un pouco de recibo, tal e como se pon aí, para cumprir canto antes o prazo de 30 días sinalado na lei. Oxalá eses 30 días sexan a finais de novembro e non en decembro ou non en xaneiro, pero aí hai aberta unha posibilidade. E o resto é pois facer conta e deixar nota de que, por suposto, que se hai cartos, hai que gastalos en investimentos para o conxunto da poboación. Eu, a verdade, tampouco entendo o tema de que alguén se poida abster en dicir aquí hai unha serie de datos que son certos, temos que intentar solucionalos e temos que intentar ir por outro camiño, sí ou non. Grazas, doña Goretti. Señor Noriega. Bueno, no noso caso anunciei a nosa abstención porque somos conscientes do problema e eu non sei se son tan pragmático como o señor Bugallo, pero eu creo que non se vai a cumprir co período medio de pago a proveedores ao longo deste ano e o lamento pola saúde anímica da concelleira Marta Val. Pero bueno, iso, eu creo que iso vai a ser así. Ademais, acabo de enterar que temos un interventor de baixa, bueno, estou por dar o pésame en estos momentos, non? Porque evidentemente hai problemas estruturais, pero tamén hai postos de responsabilidade que poden ser funcionais ou poden non ser funcionais e poden obstaculizar. E todos sabemos do que estamos a falar. E eu creo que o interventor actual ten unha vontade de desbloquear e facilitar moitas das cuestións dos pagos, pero se isto é así, eu creo que imos a ter un problema no período medio de pago a proveedores e vai ser moi difícil. O gallá, evidentemente se pode invertir e se pode facer ese investimento sostible na medida en que cumplamos con ese requisito, non? Porque os cartos están aí e esa é a cuestión, pero claro, o final de ano está aí e eu vexo moi complicado, moi complicado tal como estamos nestes momentos, con un período medio de pago a proveedores por riba de 100 días, non? E non veño aquí a facer terapia, pero non me vou a estar por coherencia, porque non vou a pedir agora o que non puiden pedir moitas veces no anterior mandato e cos problemas que hai en estes momentos, pois sí, me vou a estar. Moitas grazas, señor Noriega. Doña Marta Val. Bueno, a verdade é que pouco máis teño que decir. Obviamente, eu creo que todos queremos cumprir o período medio de pago, xa non tanto por cumplir o período medio de pago que sí, sino nestes momentos por invertir esos 5 millóns de euros. É dicir, non quito María, non me mires así, non quito a importancia de cumprir o PMP, pero, é dicir, por invertir esos 5 millóns de euros, bueno, en eso estamos. Abstémonos porque sabemos que unha condición é condición imprescindible para outro, pero non porque non nos obliguemos, sino porque, bueno, non nos queiramos obligar, estamos obligados a elo, pero senón porque nos queremos cumprilo e cando cumplamos queremos nos facer a nosa proposta, que por outro lado non é que a proposta non este elaborada. Eu teño que recoñecer que estamos facendo ou estou facendo traballar o Centro Xestor Servicios, Vías e Obras, bueno, espero que o seu traballo non quede en vano. Entonces, bueno, neso estamos, digamos que estamos intentando, o plan está trazado e vamos a intentar cumplilo. Sí, son optimista, pero hai que ser optimista porque senón é mellor que pechemos e que nos marchemos, porque entonces xa... Gracias. Moitas gracias, doña Marta. Queda claro que ninguén quere máis que nós cumplir o período medio de pago e poder traer este pleno a proposta de investimento de 5 millóns de euros e que todos imos a coincidir. Bueno, non te quedan máis turnos, pero se quere decir algo, digo. Sí, solamente era para darlle ánimos a compañeira, pero decille que para darlle ánimos hasta o mes que ven non volveremos a presentar a moción. Bueno, son uns ánimos limitados, amigo Ramón. En todo caso, o que quedou claro aquí é que todos estamos moi interesados na pronta recuperación do señor interventor, que lle den a alta rápido e que se poida incorporar ao seu posto de traballo rapidamente tamén. Calquer caso, teña por seguro que doña Marta se vai deixar a piel e todos nós tamén para intentar cumprir o período medio de pago para regularizar a situación e se conseguimos todos felices
E vamos a ver esa norma, porque precisamente nós estamos traballando sobre esa norma e esperamos que o interventor nos poida facer unha interpretación positiva desa norma, porque outros nos fan outra interpretación non tan positiva nin tan aberta. Pola miña parte, máis nada, ordenamos a votación, señor secretario. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para executar investimentos na cidade en 2019-2020 por importe de 5 millóns de euros procedentes de superávit e se cumpra cos prazos de pagamento autónomos e empresas. Votos a favor. Grupo Popular, BNG. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Compostela Aberta, PSOE e a moción. Sí. Pasamos entón corrección de acta da sesión extraordinaria do 28 de xuño no punto número 5, señor secretario, que é o que hai que corregir. Nesa acta recollese unhas dedicacións que eran de 2,5 para o Partido Popular e revisando a acta eran dúas. Entonces, corregir, porque estaba así na proposta da alcaldía, corregir ese erro. Bueno, pois o Partido Popular non lle importaría que continuáramos con ese erro. Damos conta de resolucións da alcaldía, das concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno Local. Son as 8 menos 7 minutos, se lles parece ben, facemos un descansiño hasta as 8:15 para continuar o pleno. Moitas grazas.